Bo día a todas e a todos. Vamos a iniciar o pleno do mes de xuño, casi xullo. Señor secretario, ten vostede a palabra. O primeiro punto refírese á aprobación das actas do día 26 de maio e 30 de maio. Na acta de 26 de maio, no punto 6 e no punto 12, aprobáronse as mocións pendientes con dúas emendas do Partido Popular e a día de hoxe non as teño. Non teño ningún problema en telas, pero terán que pasarme o texto. Por a miña parte, solamente teño o dos temas. As emendas... 6 e 12. Chegamos outro día a un acordo coas mocións e que se iban a engadir unhas emendas vosas e que non... Sobre o medio rural e sobre a ordenanza que aprobaba o uso de estabelecimentos docentes e o precio público. Hai dúas emendas que se dixeron que se me iban a dar. Bueno, podémolo facer a posteriori, digo. Sí, non hai ningún problema, pero... Miramos a acta despois e o que querades engadir, pois, pa diante. Vale, de acordo. Continúe, por favor. Entón, quedan aprobadas as dúas actas, ou non? A de 30, o día das eleccións e a do 16 de maio. A ver, pola nosa banda non hai problema, pero vos diredes. Bos días. Nos, considerando con todo o máximo respeto a labor do secretario, si estimamos que a redacción en moitas das ocasións que é de difícil comprensión e que vemos tamén que hai gran diferencia entre o que aquí se expuxo e o que está recollido na acta. E, bueno, pois non pensábamos que haxa ningunha mala intención, todo ao contrario, que respetamos a labor do señor secretario, pero que tamén consideramos que nos perjudica os nosos intereses. Entonces, haríamos un esforzo a Secretaría para que se recollese tal cual os poñemos aquí na sesión plenaria. De feito, temos algunhas correccións, concretamente, tanto no do expediente do SAF como das axudas de emerxencia e de algunha cuestión máis, que para explicalas aquí, quizá sexa extenso, si é oportuno, nós llas pasamos por escrito e a Secretaría para facilitarlle tamén a súa labor. Vamos a ver, o que día a norma o ROF é que as actas teñen que recoller sintetizadamente as opiniones vertidas. É unha síntesis, é un resumen, é un extracto. Non é recoller exactamente todo, ni literalmente todas as intervencións. Eu penso que a acta está bastante resumida, extractada e defende claramente os posicionamentos e as posturas de cada grupo. Non está recollido todo, claro, non está recollido todo porque non pode ser. Nese caso, habrá que ir hacia un período de sesións para que todo o mundo quedara satisfeito e todo o mundo vir aquí as súas opinións están recollidas íntegramente. Pois a nos parecenos moi oportuno que se recolla... Pero non sería acta, sería outra cosa, outro documento que se chama diario de sesións, non sería acta. Pois o noso grupo, sí, estaría a partir de xa nesta sesión, que se recollese nese diario de sesións para evitar estas cuestións, porque a nós tamén nos resulta incómodo tamén ter que facer estas correccións pleno tras pleno. Eu entendo que o señor... Podo intervir? Sí, no, simplemente decir, vamos a ver, esta discusión tuvémola na Diputación tamén, porque claro, o secretario fai a interpretación que estima máis oportuna, é perfectamente legítimo e é perfectamente normal. Entón, na Diputación hai como 7 ou 10 anos, tivemos unha discusión parecida a esta, non? Entón, o que se acordou naquele momento é que gravábanse os plenos, daquelas ainda non se gravaban, gravábanse os plenos, entón o que se fai unha transcripción literal da acta. Como a acta, antes eran en papel, de acordo con a Diputación, había uns tochos de plenos que duraban toda a mañá de 500, 600 páxinas. Como hoxe é todo digital, prácticamente non ten maior problema. Non hai que gastar papel. Pola miña banda non hai problema. O que sí, supoño que estarán de acordo en que consideraremos todos aquí no pleno que non houve un cambio de criterio a hora de facer actas do pleno. Eu que diría é que o pensáramos é que convocar a vostede unha reunión de voceiros de tal xeito que pudéramos facer... Mira, agora na Diputación estamos aprobando un regulamento
para que non sea tan extenso, porque claro, se se vai a gravar un pleno e se vai a transcribir literalmente, duran o que duran aquí ás veces, salen 1000 folios. Entón, cortamos todos os tempos, que hai un regulamento, eu creo que iso é o que lle convén a todo o mundo, sobre todo, eu creo que os máis encantados van ser os da prensa, entón, cortamos os tempos das intervencións, grábase como está facendo un streaming, polo tanto non hai ningún problema, e recóllese porque na Diputación había ese criterio, non era contra o secretario, no caso noso, tampouco o secretario, simplemente que a interpretación que se fai por parte dunha persona sempre é distinta da que se fai por parte de outra, iso perfectamente. Mire, eu se lle parece, a semana que ven vamos unha xunta de portavoces e acordamos isto, vale. Alcalde, eu só queria responder que... No, pero entón, podía quedar esta acta pendiente deste que lle faga estas suxerencias para ver se as acepta ou non? Eu non teño un problema. Pois que quede pendiente encima da mesa e pasamos as suxerencias por escrito. Sí, o sea, solamente unha cosa, señor alcalde. A mí o exemplo da Diputación Provincial de Pontevedra non me sirve. A mí o que me sirve sería un concello similar a este. A Diputación de Pontevedra ten un número de personas, ten outras retribuciones, ten outros medios. Señor secretario, eso non é válido. Escoíteme, por favor. Vamos a ter unha xunta de portavoces a semana que ven, en función do que acordemos, pois trasladamos... Iso ten que ser un acordo de corporación, é dicir, por eso, se a maioría estamos de acordo en que se faga eso, pois non debería haber ningún problema. Non, isto é... O sea, considero que debo dicir a maioría, disculpas. Eu, a ver, a marxe desto, en este caso concreto, si lle solicitaría que se fixese unha transcripción literal do que ocorreu nos rogos e preguntas do pleno anterior, dados os acontecementos posteriores. Home, eu entendo que despois do que no vídeo, que se resuma en que o señor alcalde, presidente, don Rafael Cuñá Aparicio, indicou que respondería por escrito. De seguido, á vista do ton do debate, dos adxectivos que se empregaban no mesmo, dos contidos das preguntas, o señor alcalde retiroulle a palabra a dita edil. Eu creo que non é esta realidade, en este caso, dado o proceso que temos, pediríalle se pode ser transcrito e se vostede o quere, eu entrego a transcripción. Solo do parte de rogos e preguntas. A transcripción teño eu, pero é que o principio non sei, señora consellera, o principio é que se eu admito eso, tendría que admitir a transcripción literal que pidan todos os concelleiros, claro, o sea, temos que seguir un criterio. Eu pedíallo ao marxe como algo puntual, dado o proceso no que estamos. Pues eu, en principio, con todo o respeto, creo que vou manterme na miña posición. Estamos dedicando demasiado tempo a isto, es que adiante, pero... Bueno. Non, quero falar un segundo, digo, a mí me alegra en todo caso que o Partido Popular pida a campaña que les facían, non? Cando, ademais, houve algunha petición nese sentido. Agora ben, unha cousa é esa, para que se reflita o que é a realidade do que acontece nun pleno no apartado resolutivo, e outra cousa é querer empregar a figura do secretario ou incluso a acta para facer políticas, ou cousas ben distintas, non? Só que vostedes, efectivamente, cambian de criterio rapidamente, pero exclusivamente con criterio político. E eu entendo que as actas, desde logo, non responden a iso. Bueno, vamos a continuar entón. Emplázolles, se lle parece, unha xunta de portavoces a semana que ven. Sin problema ningún. Pola miña banda, pola nosa banda. A outra apróbase de 30 de maio, non? Sí, adiante. Votos a favor. Votamos ou non? Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto seguinte, decreto da acción de contas. O señor alcalde dictou dende a anterior convocatoria plenaria a esta unha serie de resolucións que forman parte do expediente desta sesión. Teñen vostede a disposición os mesmos, creo que tiveron copia e quedan enterados. Punto 3, expediente de recoñecimento extrajudicial de crédito número 12/2016. Bos días a todos. Trátase de facer un recoñecimento extrajudicial de 8 facturas de gas natural co consumo de alumeado público fíxose no ano pasado, entonces para imputar o orzamento corrente, é dicir, de 2016, é necesario traelas aquí para ser aprobado polo Pleno. Ben, bos días a todos. Bueno, este tipo de expedientes, tramitar estes expedientes a estas alturas é habitual, claro, non hai outra solución que facelo, que está claro que sempre distorsiona despois un pouco ao final o
equilibrio orzamentario real. Nos non temos nada que decir, estamos non a favor da práctica, pero como non hai outra forma, a favor da proposta de facelo, claro. Pois procedemos a votación, se lles parece, entón, non, señor secretario? Votos a favor, unanimidade. Punto número 4, expediente de modificación de créditos número 3-P/2016 de suplemento de crédito. Señora concelleira. Concedeuse unha axuda polo Agadera a este Concello de 132.568 con cargo ao Plan Marco de Mellora de Camiños Municipais de Acceso a Explotacións Agrarias do ano 2016, confinanciado con fondos FEDER e o ano do PDR de Galicia 2014-2020. Esta subvención hai que complementala con fondos municipais, por iso hai que traer este pleno expediente de suplementación de crédito. Así poderíamos afrontar a chega do 21% da que nos temos que facer cargo por parte das arcas municipales. En total ascendería a 27.839,28 euros que se financiarían co remanente líquido de tesorería disponible procedente do ano 2015. Estes 160.407,28 euros, que é o capital que se reconoceu para concederse a subvención, vaise invertir na mellora dos camiños de Porto Seco de Goiás e de Regufe de Sello. Consta cos expedientes favorables da interventora tanto en cumprimento do obxectivo da estabilidade como da regra de gasto e do límite da débeda. Estamos de acordo tanto na modificación como no destino da cuantía dos recursos que veñen do Agader para arreglar eses no rural. Moitas gracias. Pois, isto temos que votar tamén, non? Claro. Procedemos a votación, votos a favor. Unanimidade. Entendo que é unanimidade, sí. Moi ben. Punto número 6, expediente de modificación de créditos número 5-2016, crédito extraordinario. Señor Teniente Alcalde. Trátase dun suplemento de crédito, dunha modificación de crédito, para dedicarlle 1.500 euros que forman parte da asistencia social primaria, dunha partida que é dedicada a subvencións a familias, para vacacións en paz. Son 1.500 euros para o programa de vacacións en paz, que, como sabedes, faise todos os anos para traer a rapaces, nenos e nenas do Sáhara para que pasen aquí o que se chama esas vacacións en paz, teñan unhas familias de convivencia e podan pasar o verán aquí con esas familias. Entonces, de algún xeito, este é o aporte económico que fai o Concello de Lalín este ano, novamente se recupera, para poder colaborar con este programa, para poder colaborar coas asociacións que levan a cabo este programa. Creemos que é de xustiza manter esta aportación. Ano pasado non a houbo, non sei se o anterior a houbo, Paz. E facele o ano pasado feito no pleno de agosto, habíamos comentado que quedara ese tema pendente. Para que nos orzamentos non a tiñades, nos tampouco, porque, a veces eles teñen os recursos, son cambiantes, entonces, pois... Non, sobre todo, colaborar tamén na aportación que fan as familias acolledoras. Sobre todo, pois eso, que teñen os gastos moi elevados no pago do billete, a veces teñen dificultades para afrontar o pago do billete, e deste xeito o Lalín colabora con esa posibilidade, sen máis. Algo máis? Pois procedemos a votación tamén, votos a favor, unanimidade. Moitas gracias. Seguinte. Punto número 6, expediente de modificación de créditos número 5/2016, crédito extraordinario. Adiante. Trátase dunha modificación orzamentaria para poder incorporar remanente líquido de tesorería do ano 2015. Neste caso son 81.417,20 euros. Este expediente de crédito extraordinario vai permitir dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias para poder levar a cabo diversas obras. Entre elas, traballos de restauración das farolas das calles Matemático Rodríguez e da Praza da Igrexa, consistente en limpar os vidros, repoñer os que estén rotos, un repintado das mesmas,
o peche lateral das pistas de pádel do Lalín Arena, así evitar que cando choiva que entre a auga e que inhabilite o uso das mesmas, acondicionamento da beirarrúa da Rúa Areal para poder poñer adoquíns o cemento que xa está ali botado, actuacións da humanización diversas no casco urbano e así permitir a accesibilidade a todos os viandantes, modificación das escaleiras e das arquetas e a Avenida de Bos Aires e a Rúa Rosalía de Castro, se ben son as escaleiras que sí que teñen moito uso porque está o aparcamiento no campo da feira, hai un tanatorio ali próximo, hai moita xente que cruza por esa zona, as escaleiras e o que é o entorno non está moi ben acondicionado, entonces resulta interesante metelo dentro destas obras, e despois a reparación de fontes en Madriñán, en Torguedo, en Barrio, Sello, un muro de contención no lugar de Sisto da parroquia de Anzo e unha recollida de augas fluviais. Este expediente consta, como anterior, cos informes favorables da interventora, e como en comisións informativas Pepe xa nos preguntou cal iba a ser o método para levar a cabo estas obras, van a ser contratos menores, isto cumpre a legalidade, son obras totalmente independientes e que necesitan unhas especificacións, entonces non poderían ir no mismo lote, teríamos que manter esa independencia porque unhas son obras de aluminio, outras son restauracións de fontes, outros son aceras, entonces pola diversidade é convinte sacalas en lotes. Moi ben. Non sei se queren decir algo a este respecto. Sí, ben, nós, ainda que estemos de acordo en que se arranxen esos, que son arranxos que fan falta, non cabe dúbida, e así o recoñeceu o concelleiro delegado de Obras, o señor Velariño, na comisión informativa que temos ao respecto. Cando eu lle preguntei por este fraccionamento tan raro, para poderlo adxudicar directamente, nós non estamos en contra, porque cando, eu acordome cando éramos goberno, que se nos decía que non se adxudicaban cousas que iban por concurso a empresas de Lalín cando iban por concurso, e, polo tanto, había que adxudicarlo ao mellor postor nunha empresa de Lalín. O feito de que se fraccionen permite, lóxicamente, poder adxudicarlo a empresas, cousa co que nós estamos de acordo. Pero eu lembrome que na miña época, por eso me extraña, vexo agora un informe de intervención favorable, a nosa intervención non nos deixaba facer fraccionamentos. Mira que non temos tido tarapuxas ca interventora por este tema. Eu quero dicelo, Pode decir cousa, eu negociei falei coa interventora precisamente de que queríamos facer este plan de obras e os criterios marcounos ela, senón que me contiga, díxome, e nos fixemos o que nos dixo. Eu estou acusando o goberno de nada. Nunca estive en estas leas anteriormente. Eu, por exemplo, vexo aquí acondicionamento de beirarrúas a euros é unha obra, humanización e accesibilidade ao urbano, 19.900, é outra obra, modificación da escaleira de Avenida Bos Aires, é outra obra. Eu lembrome, e Antonio foi o que sufreu esas consecuencias, e a Milo, que eran os concelleiros respectivos, que non quixemos fraccionar nos contratos deste tipo, e nunca se nos dou a posibilidade, pero en todo caso, eu sei legal, non teño nada que decir, simplemente fago ese apunte para que cando chega a hora de pagar, pois non teñades encima da mesa un informe, entón simplemente revisar, porque eu acondicionar beiras, humanizar a accesibilidade ao casco urbano e modificar a escaleira e reparación de fontes, a reparación de fontes en Madriñán xa pode ir vía rural, xa pode, pero a escaleira, a humanización da accesibilidade do casco urbano de 18.000 euros e a beirarrúas da calle Arenal 28.000 euros, eso, ademais, non sei por que non ten que ir nunha única obra, porque son obras físicas todas, que conste que eu estou de acordo que houbera feito sempre se me deixaran. Eu vexo que hoxe... Eu neso son claro, se me deixaran, houbera feito sempre, non hai dúda ninguna. Que eu houbera feito, que ustedes fan aquí, que ocurre, ao mellor cambio a normativa. Eu non son experto, se cambio a normativa, non o sei. Pepe, vexo que hoxe leva a leña o secretario e a interventora, e non me parece necesariamente mal, Eu simplemente... Por un día, vamos. Simplemente adviso a todo, simplemente. Do resto, pois que se acondicionan esas obras, a nos parece ben que fan falta. Bueno, procedemos a votación, entón. Espera, podo dicir unha cousa? Quere falar. Por alusións, a normativa sigue sendo a mesma,
O contratual tense que manter, pero neste caso, se sumas as obras que ti estás dicindo, non supera o importe do contrato menor. Por ese motivo, ainda que poden facer fraccionadas ou xuntas, non supera o importe máximo do contrato menor. Por iso van así. Non estamos falando de pavimentación, se dera feito memoria, que o meu disco duro tamén xa ten moitos anos, se dera feito memoria, xa te explicaría eu a ti. Pero se lle preguntas a Rafa ou lle preguntas a Paco, saberán que temos o mesmo criterio, que estamos sacando todo por concurso. No, pero eu repito... Mantemos a mesma línea, non digamos. Eu repito que eu estou de acordo con isto. Non. Bueno, procedemos á votación, entón. Voto a favor, unanimidade, non? Votamos a favor, non? Punto número 7. Expediente relativo a norma reguladora do uso do circuito de motocross do Carrio. Adiante. Bo día a todos e a todas. Esta é a ordenanza reguladora do precio público que vai existir para o uso do circuito do Carrio. É simplemente, bueno, que van a ir bonos anuales ou por día. Isto que o levo eu é por unha cuestión, empezamos a arranxalo por unha cuestión medioambiental, porque hai moita afición a moto en esta vila, e queríamos era sacar un pouco as motos das zonas que queremos protexer de forma medioambiental dentro do que se pode, e tendo un circuito como estaba no Monte do Carrio en un estado de abandono moi grande, que corría risco de incendio porque a maleza desbordaba. Entonces procedimos á limpieza, non gastamos moito porque estuvimos arranxando con medios propios, simplemente pois a limpieza porque non tiñamos as máquinas que necesitábamos. E bueno, que todo o que teña que acceder a ese circuito ten que ter o abono, ten que pagar con anterioridade, e só se pode acceder cos pagos, non é libre. Entonces, el reglamento ambas pone que entrar con seguro, bueno, todas as medidas de protección que obliga a lei a los motoristas e demais. Bos días. Nada, decir que nós estamos de acordo en que se poña en marcha, parecenos ben todo o que aquí se expuxo, pero, bueno, só reseñar dous puntos para aclaralos. No número 18 na normativa de uso, bueno, explícase que todo piloto que use o circuito debe estar en posesión de licencia federativa. Acto seguinte, no seguinte punto, os pilotos federados e non federados non é unha mala... Perdón. O único que estaba facendo o reglamento se entrevistou con varios pilotos. En Galicia é obrigatorio estar federado para utilizar. Entonces, é o que decía, os que ya federados xa teñen en sí o seguro, pero por se algún non é federado porque non é obrigatorio que teñan eles o seguro de moto propio. Pois está mal... Pois, se está... mal encaixado. O vemos e se pode corregir. Porque o que dá a entender é que hai que estar federado. Non, efectivamente, pois non. Como non é obrigatorio a federación, porque de feito non estaba funcionando, se espera que se poña en marcha. Bueno, eu non sou un especialista en moto, pero bueno, o que me estuveron dicendo. Entonces, por eso se pon. Se está federado, xa ten todos os papéis en regla, pero para os que non están federados, teñen que ter o seu propio seguro. E despois outro tema, tuvo algún tipo de seguro por parte do Concello? Sí, o que é o seguro do Concello ten... Sí, ten unha responsabilidade civil, pero a responsabilidade civil que ten o Concello cubriría este tipo de instalación? Sí, penso que sí, porque xa se estuvo consultando. Penso ou... Non, se consultou... Estamos ante unha instalación diferente, isto non é unha instalación... Sí, é unha instalación deportiva. Entonces, como todos... Sí, o que pasa que todos acceden maiores de edad e todos con seus
seguro, tanto de moto como de piloto e tal. Independentemente que teña seguro, hai un responsabilidade civil que efectivamente, la responsabilidade civil está contemplada. Nada, e despois decidir no que falamos nas comisións que se lle propoña a negociación a Gamesa, a Iberdrola, o que ora, para que corra con algo dos custes que aquilo vai ter. Eso estamos intentando ter unha lista co responsable, porque, como ben decís, Gamesa xa non existe, para a empresa que se hizo cargo de Gamesa, e tan pronto nos den cita, ala vamos a pedirlle, non será todo que sea protexer e aforrarlle costes a este Concello, nós estamos dispostos. E se lle podemos sacar bastante máis, pois máis. E despois, eu entendo que aquí se vai acceder a unha asociación, o circuito. Polo que en principio non, dixo o señor Concello de Deportes, tenente alcalde, que non. Non, vamos a ver, os acceso ten que ser sempre por abono. Entonces é un acceso libre. Ten un aforo... Non falo nesa parte, falo que aquí vai especificado que personal do Concello irá a pechar a acción. Ese tipo de funcións vai a facer durante os 10 anos persoal do Concello ou cabe a posibilidade, como aquí ben se reflite, de que... De momento vai ser o persoal do Concello. De feito, pero si é certo que hai unha asociación de motos que de momento é a única que se presentou, que, bueno, que tamén pode facer funcións, mentras non este ali a pie, ao mellor que teña que salir o persoal do Concello, pois un pouco, pero ten que ser por abonos. Todos os que acceden sean socios, non socios, demais. Un apunte, José Antonio. Evidentemente, se fora así, habería que facer un convenio. Vale. Por eso comento, porque se hai unha prensa que unha asociación estaba interesada en que se fomentara este tipo de deporte ali, como ben remarcado na memoria, xa se deixa entrever ese tema, por eso digo. É que non que queríamos, para poñer isto en marcha, queríamos saber se había aficionados que iban a facer estos abonos. Estamos de acordo. Nos, por a nosa banda, estamos de acordo, teñan en conta e corrixan o punto 18 e despois teñan en conta o tema de que se mire o tema da responsabilidade civil do Concello, porque non estamos falando dunha instalación deportiva ou como pode ser calquera outra uso un campo de fútbol, un pabellón, é unha instalación deportiva que ten uns riscos. Sí, aunque... Solo un apunte. Está claro que ten uns riscos, está claro que se fora se habería que facer un convenio, pero o circuito é de uso libre. Evidentemente é mellor telo así que é regulado que estaba sin regular. Entonces, nos creemos que unha regulación vai ser mellor que non tela. Ahora, é evidente que no futuro os aficionados terán que, digamos, unirse de algún xeito, na medida posible tamén colaborar, non digo facerse cargo, sino colaborar como ti mesmo faz con outras institucións municipais directivo do Club Balonmán Lalín, é dicir, do mesmo xeito. O Club Balonmán non ten, por exemplo, un convenio, pero ten un uso preferente. Bueno, pois, se lle dera un uso preferente absoluto, teria que haber un convenio. Non, eu digo máis que nada polo tema de abaratar costes. Sí. Falando, a ver, ten un coste que ven na memoria económica, pois estamos falando dese tema, non por outro tipo de... Sí. É que hai que reflexar o coste do persoal do Concello. Pois nós, por a nosa parte, o dito, o punto número 18 que é contradictorio, e despois o tema da responsabilidade civil que creemos que é importante telo... É dicir, é que sería mellor aprobalo xa con ese punto sido, se nos poñemos, claro, porque... É simplemente... Se non vamos dar voltas. É abrir a non federados e federados. Mira, independentemente, aquí o que ten que é o seguro. Sí. A federación xa ten un seguro, o que está federado é un seguro xa que ocupa a federación. Claro, eso foi un pouco de interpretación. Exactamente, como di Pincho, hai que perdona por chamarte Pincho. Como dis, hai que redactalo así, porque eu tamén ahora lendo está confuso. Pero creo que é mellor que xa o pongamos, tendo en conta, decir, que conste en acta, que se... Pero cale o texto do ser que se aproba? Bueno, pois, dádeme... Vamos a ver, o texto é: todo piloto que use o circuito debe estar en posesión de licencia federativa correspondente en curso para a práctica do motocross, sendo estas... Así, todo piloto que use o circuito ten que ter un seguro
estar en posesión... Claro, esta es como está. Claro, Entonces, efectivamente. claro. Cando parte, que non sexa federado ou non federado. ten que estar en posesión del seguro. Se me permitides, por favor. Todo piloto que use o circuito debe estar en posesión dun seguro correspondente por ano en curso para a práctica do motocross, sendo esta expedida por calquera federación do ámbito nacional, e os pilotos non federados deberán estar en posesión dun seguro persoal propio que cubra os posibles accidentes ocasionados pola práctica deste deporte. Estamos de acordo. Perfecto. Entonces, O sea, repites o primer párrafo co segundo. O párrafo segundo dice que os pilotos federados deberán estar en posesión dun seguro. César, xa yo dou agora. E no primeiro que deberán estar en posesión dun seguro. Dun seguro. Que sustituye a federativa por un seguro. Luego, lo primero e o segundo está repetido. Espere, que ya se lo doy yo ahora. Vale. Bueno, con ese cambio, José Antonio, entendo que estamos de acordo, ¿no? Procedemos á votación? Sí. Pois votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 8. Expediente de recoñecemento de honras e distincións a don Victorino Gutiérrez Aller. Moi ben, pois como saben vostedes, este grupo de goberno tivo a iniciativa do recoñecemento á figura de Victorino Gutiérrez Aller, coñecido por todos os que o apreciamos como Coco. Houve unha comisión que instruiu un expediente no que considera que ten o recoñecemento suficiente, a trayectoria e os méritos suficientes como para conseguir este recoñecemento, que é o máximo que dá o Concello de Lalín, e que non é calquera. Evidentemente, eu, ainda que en este momento teño a condición de alcalde, non me considero ninguén como para estar á altura de falar dunha persoa da súa trayectoria, do seu mérito, do recoñecemento social que ten a nivel galego, pois, digamos, todo o que fixo durante a súa vida. Evidentemente, para moita xente que sabe bastante máis que a min, é o maior experto vivo de dereito civil galego que existe, unha persona combativa en tempos moi complicados coa nosa cultura, coa nosa lingua, unha persoa que fixo, en termos coloquiais, moi ben a moitas persoas en Lalín dende a súa condición de notario, de persoas que non se podían permitir económicamente algún tipo de xestións. E para mí é unha honra levar a este pleno petición de recoñecemento a Victorino. Gustaría partirse lóxicamente dun consenso, aínda que eu acepto, como non podía ser de outro xeito, calquera opinión en contra. E tamén anunciarlles que se hai alguén de cada grupo que considera que este recoñecemento pois que non o comparte, o que se lle vou decir é que eu non vou entrar en discusión por respecto a el mesmo e a familia, aceptando, por suposto, legítimamente calquer tipo de cuestión en contra, e decir que eu creo que o merece moito, non? Que é unha persona respetada, aceptada e aceptada transversalmente en Lalín. Constame que moita xente que vota a todas as tendencias que temos en este pleno, habrá que non, lóxicamente, somos unha sociedade ampla e con diversas opinións ao respecto de moitos temas, e simplemente eu creo que é unha cuestión suficientemente importante como para darlle a palabra, se así o teñen a ben, a todos os portavoces das diferentes formacións que temos no pleno, para que expresen a súa opinión. A orde que vou a dar, eu creo que nos estamos todos, pero eu empezaría polo grupo da oposición, se lles parece ben, e se queren un segundo turno, pois non habería ningún tipo de problema, pero xa lles digo que xa lles anuncio que este alcalde que non vai a entrar en discusión a este respecto por unha cuestión de respeto á familia, non porque non queira facelo dun xeito dictatorial, así, por así decirlo, que quede ben claro, non? Paso a palabra ao Grupo Popular, se así o tenga ben. Ben, eu gustaríame que as miñas palabras se recolleran o máis fidelmente posible na acta, non por nada en particular, sino porque non me gustaría que se interpretara mal o que vou a dicir. A min dame a impresión de que poucos do goberno ou ninguén
leeron o regulamento que está en vigor, como se demostrou no pleno pasado, donde houve que meter, sacar, etc. E, por de logo, por nós non pouco ustedes saben, sino que por unha cuestión de razonamento da Secretaría Xeral, a min respeto. A instrucción deste expediente, desde o meu punto de vista, non respeta o regulamento, ademais de non ter porque non foi secreto. Por lo tanto, ademais de non ter sido secreto, infrinxese o regulamento no que atinxe a composición da comisión. O artigo 21, porque vostedes poden cambiar o regulamento, están no seu dereito. Se queren cambiar o regulamento porque non lle gusta, cámbieno, fagan outro regulamento e despois poden facer o que están facendo. Pero o regulamento que está en vigor, a min... Hai hasta 3 documentos dados por o seu goberno nesta casa que foron secretos. Ben, eu digo que... vostede sabe que tal é como está, así tamén tuve uns votos que tuven, por lo tanto está perfectamente claro. E o regulamento no que atinxe a composición da comisión, o artigo 21 do regulamento de honras e distincións di claramente, textualmente, a Alcaldía de la Lin reunirá a unha comisión formada por representantes da vida social, económica e cultural de la Lin. Claro, de la Lin. Dous dos membros que vostede elixeu non cumplen este requisito. Eu non digo que non teñan méritos, si teñen méritos, pero non se adaptan ao regulamento. Carlos García Varela García e Valliño, a súa relación directa con Lalín é cando menos complicada de xustificar, inda que tivera unha relación persoal con Vitorino Gutiérrez Aller. Xosé Ramón González e Pepe Rondela non lle quito os méritos, ao contrario, para mí moitos méritos e moitas outras cousas. Desde logo, con todos os méritos que teña, ocorre o mesmo no caso anterior. Por lo tanto, o regulamento dice de Lalín. Estos señores non son de Lalín. Por non falar de que o alcalde convitou a esta comisión a unha familiar indirecta que tamén está parte da comisión. Que non digo que non teña méritos para poder opinar, que si o ten, por suposto, pero que non me parece moi estético, sobre todo habendo como hai xentes como Antonio Presas ou como Daniel González Alén, por falar de persoas que, neste caso, teñen unha relevancia na lixa que son follas de carballo con distintivo de ouro. Perdón, está na comisión. Dixo Antonio Presas. Sí. Dixen Antonio Presas por falar dos presidentes nomeados folla de carballo. Pero especialmente o que fai de cronista desta vila con maior, digamos, reigame desde hai moitos anos, hai 20 e pico de anos ou 30, é Daniel González Alén, que eu considero cronista non oficial, pero si o cronista de facto deste pobo. Desde logo, os cronistas é para min o máis relevante. Eu non, sin entrar en disquisicións técnicas como as que acabo de mencionar, que tamén eu quero dicir claramente que a nós, como oposición, prácticamente non nos dou ver este entierro. Non se dou ver antes este entierro, porque isto que o alcalde falou de que tiña intención de facer isto, e eu lle dixen textualmente que témolo que falar. O feito de que nós non estemos de acordo con este nomeamento non significa que podéramos negociar unha solución negociada que nos dou a oportunidade. Eu dixen, e repito, e quero que conste en acta, que Vitorino Gutiérrez Aller, desde o punto de vista, ten méritos sobrados para recibir unha distinción desta casa. Sin dúbida, ten méritos sobrados. Pero preferiría outra distinción que fose por unanimidade e non unha, como este caso, que vai de maioría. Cal era a súa proposta para el? Pregunto. Verán, se me deixa intervir, eu xa pregúnteme o que queira. Eu entendo que Vitorino Ayer ten méritos. Eu dixo nunha comisión que non estábamos dispostos a apoiar outro distintivo como grupo de oposición, como Grupo Popular, pero que me parecía excesivo o de fillo predilecto. Que me parecía excesivo, e así o opinamos desde o Partido Popular. Iso non quer dicir que non teña méritos. Eu dixenlle, falei cun de comisionados, co que teño unha relación cordial como é Nistal, que o topei un día paseando polo casco, e lle dixen, e expliquei, estás nesa comisión, foi na Feira do Cabalo. Nós estaríamos dispostos a apoiar o nomeamento de Vitorino, pois para a de ouro da cidade,
que é unha distinción importante, ou por a folla de Carballo con distintivo de ouro. Ahora ben... Con distintivo de plata. Non ofrezco distintivo de ouro se quere, non hai problema. Pero vostede decía con distintivo de plata. Probablemente, pero... A ver, aquí acabamos de dar 2 follas de Carballo con distintivo de ouro. Tampouco podemos pasar, como decían vostedes hai anos, cas medallas Castelao. Non, cas medallas de Galicia, perdón. Que se dicía... Por certo. Vostede dixo con distintivo de plata, sí ou non? Eu ao final fago unha proposta, estamos debatindo isto. Eu ao final fago unha proposta se queren escoitar, é dicir, ou se queren escoitar non teño ningún convite. É dicir, eu que digo, a ver, para min Vitorino Grazaller ten méritos sobrados para ter unha distinción deste concello. Fillo predilecto, mira, é preocupable, claro, pero a min parece excesivo, pero é unha opinión que lle parece ao Grupo Popular, que a vostedes non lle parece, e eu respeto, porque vostedes teñen maioría dos votos, teñen 11 votos contra 10, polo tanto están no seu dereito de facelo. Pero eu creo que unha distinción deste calibre debe cambiarnos e quitarse unha unanimidade. Neste caso sería posible connosco se esta distinción de fillo predilecto de Lalín se cambiase pola máxima distinción que ten este Concello, que é a folla de Carballo cun distintivo de ouro que estaríamos disposto a votala, non de plata, de ouro, estou dicindo agora, estou facendo a proposta, ou a medalla de ouro da cidade, que tamén estaríamos disposto a votala por unanimidade. Eu, se son Vitorino Gutiérrez Aller, eu prefiero unha distinción da corporación por unanimidade e non unha que ten, en teoría, máis rango digamos, con maioría, non con unanimidade, por razón obvias. É dicir, eu sei que no tema este, ás veces, sempre controversias, cando nós tuvemos tamén, co tema das medallas e por aí, de feito, é moi pouco prolífico, porque en 5 anos creo que demos un o sea que prolífico cero, polo tanto non podo presumir deses agasallos, que me arrepinto en algún sentido de non haber conseguido algún porque tiñamos que ser máis prolíficos, pero como sempre había bastante disquisicións, cando había opinións bastante encontradas en moitos temas, foi o motivo polo que non fun prolífico. Pero eu recoñezo que outras personalidades merecían a distinción de fillo predilecto, que fora título póstumo, e que ten moitos méritos, e que quedaron no inteiro, e que para min algún deles, obviamente, ten máis méritos que a Vitorino Gutiérrez Aller, como pode ser Escogido Boada, o Virrei do Porto, como pode ser un Susu Casas, un pintor que despois de Laxeiro, pois, bueno, está aí e que falleceu, como pode ser a propia Maruja Gutiérrez, como pode ser o Padre Oro, ao marxen do seu tema, digamos, de crego, como investigador, neste caso, un dos mellores, ou o mellor medievalista que hai en Galicia, o Padre Odilo, pola súa entrega tradicional da súa vida a unha causa como pode ser andar alá polas selvas peruanas, ou incluso o Lanxo Cortizo, por poñer algúns. Eu creo que estos que acabo de mencionar teñen méritos suficientes para ter alguna distinción. Que tuve tempo para darlle a nós, por suposto. Eu xa coñezo que non fomos prolíficos neso, pero é que se pode empezar a dar medallas a diestro e a siniestro, porque tampouco é do caso. Eu que digo é que, no caso de Vitorino Grazaller, a nós, aínda que vostede non nos recoñece, señor alcalde, tuvos nos escorados. Motivo polo que nós nos discriminados, porque, motivo que non nos discriminamos, non se preocupe que non é por ningún motivo familiar, moito menos, non se preocupe. Eu creo que unha cousa é o tema da relación persoal. Iso que era un convenio para devolver favores familiares. Isto leino eu. Sí, é que eu penso que a única explicación que ten é que eu creo que a única explicación que ten desde o meu punto de vista é precisamente eso, de intentar algún pago de favores ou por aí, porque non me colle na cabeza que queira levar un tema por maioría, cando eu creo que, con todo respeto, do Grupo Popular, que o fomos ampliamente, non pense que é unha elucidación miña, falámoslo no senso, e como opina moita xente, tampouco opina como nós, as cousas como son, pero eu creo que unha distinción habría que intentar levala, se é posible, por unanimidade, e senón por unha maioría moi cualificada, como foron as dúas últimas medallas de follas de Carballo, onde unha foi por unanimidade e outra foi por unha maioría moi cualificada. Neste caso... Pero pregúntolle, digo, porque leva tempo sen intervenir, se me quere contestar, claro. Vostede afirma aquí no pleno que este tema é por un pago de favores na órbita familiar. En absoluto. Eu non... Entendeume vostede mal. Explícolle. Salvo, aquí as cousas que poñen comillas,
eu non entendo esta proposta, salvo que sexa por algún pago, salvo que sexa, porque non me colle na cabeza, porque, vamos a ver, nós somos un grupo, pero somos un grupo de oposición, que é certo, pero temos 10 de 11 conselleiros. Connosco non se contou nada. Mire, vostede non falou comigo para nomear esa comisión de expertos? Non é certo. Perdón. Por favor, é que eu non vou desvelar conversas privadas. Eu un día dixen Pepe, eu non a vou... vostede. Bueno, eu non vou desvelar conversas privadas. Eu a vostede dixen un día, nun pleno, que non me gusta que sempre se poña en cuestión. Díxome ou dixenlle. Eu dixenlle, por favor, notifíqueme todo por escrito. Porque non pode decir, vamos a ver, é que mire, é que vostedes teñen unha forma moi singular de facer as notificacións. Baixa un por esas escalas abaixo e dicho un concejal, oye, este tema, é todos notificados, que non. A ver, sabes que no caso, eu creo, vamos a ver, mira, no caso de Victorino, polo caso, mira, polo que sexa, non queres votar a favor, eu non vou entrar en discusión, xa o dixen. E acabo de falar conversas privadas, non dixen, pero non me digas que non falei contigo ou con vostede a este respecto e que non vou a contar aquí o que vostede máis. Vostede, cando falou da medalla da distinción, eu tampouco vou a conversas privadas, tamén yo digo, porque non me parece ético, pero digo unha cousa, eu a vostede, e afirmo aquí neste pleno, díxome nunha conversa, das que vostede chama privadas, que vería con vos ollos darlle a medalla, a folla de carballo con distintivo de ouro a presas, e a Victorino, é unha distinción, que non fala de cara, a Victorino Gutiérrez Aller. Perdón, eu dixenlle, pareceme ben, podemos estudiar a de presas, pareceme ben, creo que Daniel González Aller ten que estar no mesmo carro que a presas, que vostede me dixo que lle parecía ben, e o de Victorino temos que falalo. Eu non lle dixen que sí nin de broma, nin que sí nin que non, nin que sí nin que sí nin que non. E vostede non pense de porque eu con algún membro, eu que era membro do Grupo Popular, con un membro da súa familia, isto non ten nada que ver, porque a atención, estou lle dicindo que se iso fora, eu non lle ofrecía a medalla de ouro votar a favor, nin medalla de plata, nin media medalla, non lle ofrecería se iso fora así. Por lo tanto, a nosa proposta é, queren contar co Grupo Popular, estamos dispostos a axudar e que salga por unanimidade a medalla de ouro da cidade da Folla de Carballo. Que siguen empeñados en fello predilecto, eu creo que honradamente é unha opinión do Grupo Popular, que non é unha opinión miña, é unha opinión dos 10 concelleiros do Grupo Popular. Creo que estamos dispostos a apoiar eso, pero o nomeamento de fillo predilecto que nos parece excesivo. Que nos parece excesivo. O motivo polo que nós, no que toca, cando sexa a elección, como non queremos votar en contra, nin nos queremos abster, pido que nos permita ausentarnos do pleno durante a votación, ausentámonos, e que quede claro en acta que nós ausentamos, nin nos votamos, nin votamos en contra. Bueno, moi ben. Porque se non queríamos votar en contra, non queríamos votar en contra por respeto á familia, porque eu combino, e mal que, aínda que non o crea, que sei que non vai creer, eu con Victorino Gutiérrez Aller tiña un trato cordial e valoro o traballo que fixo co tema do galego. Sí que o creo, valoro. E vostede sabe tamén algunha conversa privada non teño por que non creer. Señor Crespo, eu valoro, o que pasa é que me parece excesivo, é dicir, bueno, pois mira, hai, a ver, estamos hai que poñer hai matrícula de honra, sobresaliente, e hai estamos xa repetindo argumentos. Clara, eu sei que vostede personalmente contra esta persoa non ten nada en contra, isto constame, vale, que quede ben claro. Adiante. Vamos a ver, o señor Crespo díxome que se recolleran ben as súas palabras, e a mí dame a impresión que eu, a hora de facer a acta, por respeto á persona afectada, non vou a recoller todo o que dixo, porque pareceme que non procede a maior parte das cosas, non vou a contar aquí toda a historia, de si señor merece unha cosa, non merece outra, claro, hai que tamén ter en conta o tema que se di. Todo o que dice, bueno, ha dicho de contubernio, estamos aquí falando de cousas que, o sea, claro, que teño que ayer, sí, contubernio creo que non dixo ninguén. Bueno, pago de favores. Eu non dixe nada de contubernio. Isto é de todo, claro. Eu dixen algo de contubernio? Sí, claro. E pago de favores é de todo, claro. O sea, eu tamén teño que facer acta, teño que poner sintetizado. Pago de favores se que dixo, contubernio non. Sí, contubernio tamén se dixo. Bueno, pásolle... Veña.
Paso a palabra ao portavoz do grupo do BNG. Sí, bons días. Bueno, antes de nada, os parabéns ao senador polos resultados do domingo. Electo. Polo tanto, empecemos por aí, pero tamén imos continuar. Vamos a ver, eu cando falamos destes temas tamén eu digo con sinceridade, non? Eu creo que vostede e o seu grupo e na súa intervención foi un ventasín, non? Quero dicir, é moi contradictorio ver como esgrime o argumento do consenso e despois é capaz de dar unha estaxe de nomes dos que vostede non fixo faría fora a día de hoxe, non? Bueno, pois cando menos xa incumple desde logo o que está pedindo de consenso e desde logo de que non se saiban, non? E tal. Bueno, polo tanto, quero dicir, a actitude e as formas entendemos que non desacreditan na súa argumentación. Desde logo, quero dicir, eu neste tema bastante farto de escoitar o pago de favores, como decían, ou non sei, quero dicir, o que era de outra xente que estaba fora. Bueno, dicir unha cosa, vou dicir para que quede claro, isto é unha proposta que fixo o BNG e que desde logo foi aceptada polo resto, así de claro. E entendemos que ademais, bueno, eu creo que non sei se asienta aquí o regulamento, efectivamente, pero tamén que vostedes lean o expediente, non? No cal se base esta distinción que efectivamente é máis importante. E eu entendo incluso o debate que vostedes planteixan esos termos, e a máis me parece un debate como plantexan tamén atinado e que é comprensible que podan argumentar nese criterio, non? Pero, mire, aquí hai un traballo desde logo vamos, a quen lles fala necesitaba, pero unha vez que o leu, admito que hai xente, vostede quería desacreditar, non en termos persoais, cuidado, desacreditar en termos de elaboración do que o expediente a xente, por non vivir en base ao regulamento, home, eu lle digo de xente, non? Como pode ser, claro, como pode ser Mari Carmen Santos, que desde logo é conhecedora de desde logo fixeron un traballo fundamental, por poñerlles dous exemplos, non? Penso que é un desde logo moi ben elaborado, con un traballón e que reflita as claras os méritos que este veciño noso ten. É moi discutible e desde logo eu falo por experiencia cando falamos de darlle algunha información a algún veciño, porque é imposible xerar unanimidades, porque temos os nosos criterios en base ás nosas experiencias e tamén ás veces costa incluso erguer para facer iso, non? Pero máis alá, nos entendemos que esta figura, por distintas cuestións, reúne as características para darlle o fillo predilecto. Penso que unha persoa que non será tanto dicilo agora, e non falo en termos políticos, sino en termos sociais, eu creo que é unha persoa que podíamos definir como un patriota galego. E por moitas cuestións, o digo, na miña argumentación, como pode ser no ámbito cultural, no asociativo, no tema galego, que parece, claro, parece un tema menor, non? Pero no ámbito xurídico, que é un ámbito moitas veces, e non quero aquí abrir debates que me veñan encima, non? Pero a veces profundamente antigalego e bastante elitista, pois esta persoa foi un quixote nese sentido e foi capaz de dar unha batalla que hoxe en día ten uns resultados que son evidentes, non? E sin complexo. Foi unha persoa que desde, incluso, e falo nesos termos sociais, a hora de levar a súa profesión, pois foi altruista. E isto, desde logo, tamén choca totalmente o que é o esquema que temos a veces do que é un notario, non? E isto é así. Esta persoa fixo xente que non tiña recursos, cuestións que, desde logo, eu non coñezo que por aí adiante outros na súa condición o fixeran, non? Claro, é curioso. As distincións son as distincións que se fan polo que se fan, non? Eu agora, o que, por menos, desde o BNG, non imos asumir que aquí só podan opinar que teñen algunha distinción. Hasta aí podíamos chegar, non? A distinción non vai máis alá deso, un recoñecemento, pero entendemos que para opinar aquí calquer veciño ou veciña é exactamente igual e opinará en función dos criterios dos que se discutan, non? Digo porque hacer propostas de que aquí dúas persoas sexan as escollidas polo que decía vostede para opinar, pues, nos desde logo entendemos que son
así se lle recoñeceu, pero como moitísima máis xente no noso Concello, e efectivamente seguramente nunca seremos xustos a hora de recoñecemento, nos quedará no tinteiro moita xente que así o merecen. Por lo tanto, rematar a cuestión, cando vostede ten unanimidade para estas cuestións, e digo, e parto ademais da argumentación que fan de ter distintos criterios. Agora, non piden unanimidade cando vostedes non vician, pero xa non nestes, sino noutras que dimos, non? Por lo tanto, eu creo que vostedes son ventaxistas no debate, pero que ademais son moi pouco rigurosos. Lara. Sí, bos días a todos e a todas. Realmente non teño moito máis. O que sí que me gustaría decir por parte do Partido Popular, non da posición, un argumento un pouco máis sólido, porque a mí parece moi estúpido decir que ao final o colonizador non é que Vitorino Gutiérrez, non sei, quer decir, únicamente a min Vitorino é un merecedor dunha decisión como esta, e por outro lado, se o goberno, neste caso nós, decimos que é merecedor dunha decisión como a que damos, porque o Partido Popular pretende que famos o bosque e dando unha folla de carallo, quero decir, se non está de acordo non está de acordo, en todo caso utilizar un argumento mellor, é dicir, un sí, Maruja Gutiérrez sí, Vitorino non, por que? Porque non, é dicir, a solidaridade, o traballo, a inteligencia que dominamos, porque non, é dicir, únicamente un pouco máis de argumentario, un pouco máis de rigor e de inteligencia, nada máis. Si nos podes recomendar unhas clases particulares ora para o ver, que seguramente sabes de algún sitio tú, claro. Moi ben, eso foi ben Maruja Gutiérrez. Señor alcalde. Ben, pola parte que me toca... Es un colonizador. Pola parte que me toca, eu tampouco quero entrar en cuestións e discusións, evidentemente por persoais, porque, aínda que teño un parentesco lonsano con Vitorino Gutiérrez Ader, teño unha amistade grande de toda a vida con a súa familia, pero si dicir, dende logo, non foi o Grupo Municipal Socialista, dende logo, que puxo en marcha, por si alguén ten a eficacia ou decir que as relacións de parentesco influen aquí, dende logo non foi o Grupo Socialista. O Grupo Socialista, cando se propuso, pois pareceulle, pero non, teño que dicilo, non saiu de nós. É dicir, disculpareime ante o mesmo Coco, dicir, non te propusemos. Pero, bueno, aceptamos a proposta, non? Creo que o recoñecemento é merecido e, aparte, recoñecendo a Coco, non estamos recoñecendo a un fillo ilustre da LIN, sino estamos recoñecendo, como dicía antes o vocero de BNG, a unha persoa que loitou nun campo velado para a lingua galega dun xeito tenaz, con decisión, sen medos, en tempos nos que a lingua galega entendela pois non era fácil, falo pois na época da transición, é dicir, Vitorino ten moito que ver en a lingua galega entrando nos xulgados, fora entrando en diferentes institucións de Galicia, porque, bueno, nas notarías, por suposto, porque foi, e isto é clave para a nosa lingua, é dicir, sabemos que hai uns campos vetados, sempre houve incluso campos de sanidade, un campo difícil de entrar para a lingua galega, o xurídico, digamos, da ámbito, digamos, onde prácticamente a lingua galega non aparece nos documentos. É unha persoa que, con denodado esforzo, trata de situala ali onde merece e como a lingua oficial de Galicia que debería estar, ou polo menos en situación de igualdade coa lingua castelán, creo que é de ver, non só no ámbito de LIN, sino tamén no ámbito de Galicia, e polo tanto, la LIN ten que estar orgulloso de ter un fillo ilustre, ou de que vai ter un fillo ilustre, que fixo tanto por algo que é un dos principais sinais de identidade do noso país, que é a lingua. Eu creo que Galicia, sobre todo, ten dos sinais de identidade que son a lingua e o territorio, esos son fundamentais. É dicir, de aí nace a cultura. E creo que defender a lingua con ese ahínco, con esas ganas, e sabendo da responsabilidade que temos a hora de defender, fai non merecedor deste recoñecemento, a parte de outros méritos que no amplio expediente que acompañan os membros do comité, pois quedan reflexados. Por lo tanto,
Eu creo que é merecedor deste recoñecemento. Non dubido que algúns dos outros citados co señor Crespo poideran selo tamén, pois faránse propostas, é dicir, todo o mundo ten o dereito neste pleno a facer as propostas que vexan necesarias, argumentando e sacando adiante. Non sei se en Virrei, hoxe en día, pois, non sei se ao Virrei do Gil Taboada lle fará de ilusión 600 anos despois, pero sí que é posible que as outras personalidades que vayan merecendo, e por que non loar e recoñecer aqueles fillos e fillas de Lin, por certo, fillas tamén, haberá que telas en conta, a hora de dar estes merecementos. Se máis, pois remato a miña intervención. Bueno, non sei se alguén quere decir algo máis ou... Sí, por alusións. Home, contestarlle ao bloque que, sí, o mellor razón é dicir outros membros pode parecer que lle quitamos mérito, non o fixen con esa intención, menos simplemente digo que están encima ese nos contrapoña a Vitorino ni moito menos, non. Eu recoñezo, e xo dixen, e repito, que ten méritos sobrados para ter unha distinción importantísima deste Concello. Ten méritos sobrados. Ahora ben, repito unha vez máis, vostedes creen que Vitorino Gutiérrez, ten méritos para estar no mesmo elenco que Lareiro, Ramón Aller, Vencerlao Calvo Garra ou Xosé Peña? Home, eu non digo non, pero eu creo que non. Outra cousa... Non digo que non, pero creo que non. A ver, perdón, expliqueime mal. Eu non digo que non teña méritos, pero para estar nese mesmo nivel, creo que non. Creo que ten méritos para unha folla de Carballo, un distintivo de ou unha unanimidade na distinción de medalla de ouro da cidade. Señor Vilarín, eu xa sei que vostede dice que é unha proposta do BNG, pero é que eu que lle pediría ao señor alcalde é que se vai a facer unha distinción máis, que agora xa van ben delas, pero se vai a facer unha distinción máis, que dixo que non, por favor, que nos convoquen tempo e forma os portavoces. Eu voto de menos que non hai case reunión de portavoces. Levamos un ano, creo que houve unha. É dicir, porque é que convoco dunha maneira formal, porque eu pareceme moi ben que un concelleiro me diga caleira... A ver, estamos repetindo argumentos. Calquer cousa, non, pero eu que a semana que ven vamos a ter unha xunta de portavoces. Que me convoque por escrito, non hai ningún problema. Un correo, e xa está, con eso chégame. Porque despois, para que non haxa unha palabra contra outra que diga eu dixenche, e logo ti non me dixeches tal, non, para que non haxa esas discusións, o mellor é que, ao marxen do que falemos personalmente, que iso non ten nada que ver, pois poñamos por escrito as partes dispositivas. Señora da PAC, home, Lara Rodríguez, chamase. É que non... Leva un ano de concelleira, eu creo que... Bueno, podolle chamar Lara Rodríguez, pero tamén a mí se me din señor do Partido Popular non me parece mal ningún, Vale. Son un señor... A mí se me din portavoz do Partido Popular, pois eu digo, señora portavoz da PAC, igual, non? Creo que xa me entendeu porque non é a primeira vez. Pois a señora portavoz... Eu creo que a señora merece un respeto. Por favor, estou no facendo con absoluto respeto. Pero que ela teña a desfachatez de decir que a línea argumental nosa non é válida para vostede. Pero é que quero dicir, perdón. Non será válida para vostede. Pero por que merece esta distinción? Por que? Cales motivos? Eu solamente pregunto iso, nada máis. É dicir, o argumento que solicito é por que Vitorino non merece esta distinción. Por que? Acabo de dicirlo. Non, que dicir, igual non me debate porque estou aburrido. Pero porque sí, vamos a ver, pero eu creo, como que porque sí? Porque é o que nos creemos que non ten, vamos a ver, cando nós temos que xulgar aquí unha distinción do e nós, a nosa línea mental é que entendemos que ten méritos, pero non para isto, senón para outras cousas. Por lo tanto, é un criterio, ou que cree que o noso criterio vai ser igual que o vostede? Non. Por lo tanto, é o noso criterio. Para mal ou para ben, é o noso criterio. E vostede, eu só lhe pregunto unha cosa, vostede un regulamento unha sola vez, o regulamento de honor de distincións desta casa, leu nunha sola vez? Dígame que sí ou que non. E cumple o regulamento? Cumple o regulamento? Eu non entrei no debate de cumprimento do regulamento, entrei no debate de por que Vitorino é desa distinción, os motivos. A nosa línea argumental, porque sí, o seu é porque sí, logo, non? Perdón, pero eu creo que nesta sí que soiron motivos suficientes a un expediente que...
en dous principios. Home, o seu criterio será igual ao meu, pero será superior ao meu. Será distinto. O seu criterio será igual ao meu, pero non será superior ao meu. Ben, Lara, por favor. eu remato. Eu quero dicir unha cousa. Eu remato cunha proposta. Pero creo que os seus argumentos están suficientemente manidos, repetidos, claros, son máis que lexítimos, dende logo, non? Eu seguro lle digo que queren unha unidade neste asunto, a ter connosco, deixen encima da mesa, séntense connosco e estamos dispostos a pactar calquera cousa que non sea esta, calquera das outras distincións, non calquera cousa, calquera das outras distincións, non hai ningún problema, por unanimidade. Se non queren, pois nós simplemente o que facemos é que nos retiramos na votación porque non queremos votar en contra. Pois procedemos á votación. Eu creo que non hai cousa, podémoslo facer de facto, o sea, non teñen por que abandonar a sala. No, o sea, yo creo que no, que mejor que salga, no. Que mejor que... Porque está aquí la prensa, todo claro, o sea... Non tarden moito, por favor. Non tardedes moito, votar. O mellor chegades están ao resto de mocións aprobadas. Que, a ver... Paciencia tamén. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor, 11. Votos en contra non hai, abstencións non hai. Que pasa en Franco? Sí. Vaya acto. Pois queda nomeado fillo predilecto de Lalín por acordo plenario Victorino Gutiérrez Allés. La dareille este acordo a comisión que chegou ao acordo como a propia familia e a el mesmo. Para mí é un día que xa forma parte da historia de Lalín con letras de ouro, do cual me alegro especialmente polos méritos da persoa que acabamos de nomear fillo predilecto de Lalín, que entra na nómina de persoas que sen dúbida na historia de Lalín e de Galicia non son calquera. Pasamos ao punto seguinte. Punto 9. Moción do Grupo de Goberno relativa a la declaración de diversos treitos das estradas municipais como rutas ciclistas seguras. Señor Teniente Alcalde. Ben, nos últimos anos o ciclismo, tanto de montaña como a carretera, é un dos deportes que máis crecemento está tendo. Ese crecemento realmente fai que moitos aficionados salgan, sobre todo as fines de semana, ás estradas, tanto as estradas nacionais, locais, autonómicas, a facer o seu deporte favorito. Tamén é certo que nos últimos anos a sinistralidade en carretera para ciclistas foi elevando de xeito que é tremendamente elevada a día de hoxe, cada vez son máis os accidentes nas estradas. De ciclistas normalmente atropellados por vehículos a motor, sesan camións ou sesan coches. No ano 2013 en España houve 24 falecidos por accidentes de ciclistas en carretera. Hai máis de 4.000 accidentes a ciclistas máis ou menos anualmente. Quen lles fala, máis dunha ocasión ten ido a recoller corpos de ciclistas fallecidos en estradas. Por lo tanto, creo que é necesario, primeiro, unha concienciación sobre o que supón un ciclista na estrada. É dicir, esta moción tamén ten ese sentido. Ten o sentido de que todo o mundo saiba que polas estradas tamén circulan vehículos de dúas rodas en motor, son as bicicletas, e que quen vai en riba normalmente está desprotegido ante, digamos, por así decirlo, a agresión do vehículo motor. Por lo tanto, esta moción tamén pretende que todos tomemos conciencia de que hai que respetar os ciclistas en as estradas, guardar unhas distancias mínimas e ser conscientes de que tamén circulan por elas e que a visibilidade pode ser dificultosa, pero que por ser ciclista non é rebasado, é dicir, non está libre de perigo hasta que está completamente rebasado. Por exemplo, nos adiantamentos a ciclistas, onde se producen gran parte dos accidentes. Este problema de sinistralidade non nos é alleo, digo, nesta provincia e en toda Galicia. Aparte, temos a climatoloxía que realmente concéntrase a actividade ciclista na estrada naqueles meses ou naqueles días que realmente valen para a práctica. É dicir, non é agradable ir riba da bicicleta de carretera un día que fai moito frío ou está chovendo. Por lo tanto, nos creemos que poñer en valor a de protexer os ciclistas
pero tamén dotar a este Concello do que se chaman rutas ciclistas seguras, que é unha figura recoñecida pola Dirección General de Tráfico, que xa está posta en marcha noutras comunidades autónomas, non sendo o caso de Galicia, onde non temos ningunha ruta ciclista segura detallada de oso, polo menos no que recolla DST non está detallada. Creemos que sería unha oportunidade para a LIN, é dicir, convertirse nunha especie de refuxio de ciclistas, aproveitando tamén o que decimos sempre, estamos no medio da xeografía de Galicia, estamos a, por así decirlo, unha patada de Santiago, de Coruña e de Lugo, e creemos que desta forma favoreceríamos o deporte, pero tamén que a LIN sexa un destino ciclista, é dicir, que non só é protexer o ciclista, sino que tamén é unha oportunidade para o turismo de la LIN, un turismo que a nós nos interesa moito, que é o turismo de eido deportivo. As estradas, é dicir, é certo que la LIN temos unha rede de estradas moi próxima, la LIN sempre foi un cruce de camiños, como tal naceu, e temos moitas estradas que valerían para a práctica do ciclismo de carretera, pois non só por as súas condicións, sino pola paisaxística, é dicir, o ciclista de carretera tamén busca paisaxe, prefire pasear por un entorno rural agradable que ser unha carretera que sea urbana completamente. E tamén pola orografía, pois temos algúns portos de montaña, non moi excesivos, pero que si son exixentes, e, por tanto, eso tamén é algo das cousas que buscan os ciclistas. Eu teño recollida varias rutas que serían susceptibles de dedicarse a rutas ciclistas seguras. Teño varias, pero vou dicir porque propoño só algunhas, é dicir, podemos engadir máis, pero vou no dicir. Eu creo que a PO 203, que é autonómica, desde Vilatús a Cruz da Gracia, a PO 902, Palma a Cruz da Gracia, que vai a Carballiño, a EP 609 de la LIN ata Brántega, a PO 206 desde Carragoso hasta Vila de Cruces, a EP 6005 de la LIN a Bodaño, a EP 6004 de Prado a Vilatús, o a N525 antiga, é dicir, o que vai desde o Alto de Vales hasta o remate do termo municipal, onde unha parte do Concello e outra parte segue sendo de Fomento, serían estradas susceptibles. Que pasa? Que para que non nos interpreten mal as diferentes administracións, non llemos todos a unha, é dicir, non llemos poder todos a Diputación ou todos a Xunta, que a maioría destas son da Xunta, ou todos a Fomento, é dicir, vamos a pedir de tal xeito que todas as estradas, e que todas as administracións teñan que poñer en valor unha das estradas. Por eso, na proposta, vai a PO 203 desde Vilatús a Cruz da Grade, que é da Xunta de Galicia, a EP 604 de Prado a Vilatús, que é da Diputación, de tal xeito que aí desde Prado hasta Cruz da Grade xa se podería facer toda unha ruta ciclista, porque hai unha continuidade, e a Nacional 525, a antiga, desde o Alto de Vales hasta o Alto de Santo Domingo, que é onde remata o noso termo municipal. Por certo, en que consiste unha pista segura? Bueno, de entrada, marcala é importante porque leva unhas sinalizacións que fan visible que por ali pasan ciclistas e as recomendacións que teñen os coches para respetarse ciclistas. E logo tamén leva unha serie de restriccións en determinados días sinalados. O sea, por exemplo, se unha ruta que ten, ou unha estrada que ten unha velocidade máxima de 90 ou 80, o que se fai normalmente nos fines de semana, neste caso, o máis lógico sería de xuño a setembro, de xuño ao 30 de setembro, nese fin de semana a velocidade máxima, por exemplo, pasaría a ser de 60, tendo en conta, é dicir, de 60 diurnos, vale, pola noite seguiría sendo igual que non hai ciclistas, de 60 diurnos, de tal xeito que, bueno, os ciclistas teñen a garantía, ou por menos saben, que a maioría dos coches van vir respetando a velocidade. Logo, se non se respeta, pois solicitar a colaboración de tráfico para que teña un maior control desas estradas. Por tanto, vemos necesaria aprobar esta moción e, aparte, que creo que desde a Federación Galega de Ciclismo xa recibimos agradecementos por levar a cabo esta moción e queren facer esta moción, queren a levar a outros concellos se aprobamos aquí. Por tanto, pido o apoio ao grupo da oposición, porque creo que coas enmendas que querades introducir, porque creo que é unha moción importante. José Antonio. Bos días outra vez. A ver, eu pido silencio na zona de prensa, se fixen varias indicacións durante o pleno, e pido, por favor, silencio, de acordo? Adiante, José Antonio. Ben, o que é da moción, nada que
nada que decir. É dicir, creo que todos estamos de acordo, todos temos claro de que desde as administracións todo xa mellorar a seguridade nas estradas, tanto para condutores, neste caso, sobre todo para os ciclistas, pois non ten ningún tipo de discusión. Meténdose xa no que é a idea da moción, a mí sí que me gustaría facer algunhas aportacións que se vostedes teñen telas en conta, perfecto, e senón tamén dicirlles que nós vamos votar a favor, porque teño claro de que a seguridade, e sobre todo para os que andamos en bicicleta, calquera iniciativa destas, pois hai que levala adiante. No que é a parte expositiva da moción, hai dous bloques claramente diferenciados, que un é a concienciación entre ciclistas e condutores, que eu sí que quería aproveitar esta oportunidade aquí no pleno do Concello de Lalín diante da prensa, de dicir que hai unha eiva importante a nivel da sociedade, que é que moitos non coñecen as normas básicas de circulación cando se atopan con unha bicicleta. É dicir, falábamos outro día dese mínimo de seguridade de 1,5 metro, pero moita xente sigue descoñecendo de que os ciclistas poden circular en paralelo e todavía nos estamos encontrando nas estradas con condutores que frenan detrás dunha bicicleta por non pisar a liña continua. E a liña continua pódese pisar para adiantar a un ciclista sempre que non poñas en perigo o que ven de frente. Por iso, metro e medio de seguridade, non? Creo que desde a administración podes pisar a liña continua. Por iso, pero só para adiantar bicicletas. Eso. Eu creo que é un tema importantísimo, porque a maior parte dos accidentes prodúcense moitos por non pasar, por esperar detrás do ciclista. Esa parte de concienciación e de información, pois todo o que se faga sobre, pois eu creo que é pouco. Referente aos programas de señalización, que son as rutas ciclistas seguras, eu creo que esta moción podíamola, eu non quero dicir mellorar, pero sí que podíamos darlle máis forza, porque desde a Dirección Xeral de Tráfico, na súa propia páxina web, pon que para a selección da proposta que fan os titulares das vías, a conta que as propostas dos titulares das vías, literalmente, e das asociacións e clubs ciclistas locales sobre as rutas idóneas. Eu non quero que isto tomen pensando en que quero modificar ou queremos modificar as estradas que vostedes propoñen. O caso é que se señalicen. Pero a min pareceme que se antes de presentar esta moción ou despois, como vostedes vexan, se acompañase de unha acta dos clubs da comarca do Deza e das asociacións donde se lle dé forza e se refrende o apoio a isto, lóxicamente teríamos moitas máis posibilidades de cando se fixese esa selección se tuvese en conta. Vostede, señor teniente alcalde, sabe que vostede ten o apoio de todos os clubs ciclistas e de todas as asociacións cicloturistas, non só de Lalín, porque a veces falase de término municipal, pero estamos falando casi de comarca, porque os tramos non... Xa lle dimos o respaldo á Federación Galega de Ciclismo que vai... Claro, pero a Federación Galega de Ciclismo muitas veces é necesario tamén que faga apoio a nivel xeral, pero por que non levar o apoio dos clubs que vostede sabe que o ten, o que pasa é que non sea un apoio implícito, é dicir, informal, senón que desde un punto de vista organizativo que se podan apoiar, que se apoie esta iniciativa e que se meta dentro do expediente. Por iso, eu que lle quería propoñer é ou ben convocar os ciclistas para que den por escrito o seu apoio, iso pode facer ou antes de aprobar a moción e xa na parte expositiva, dividila en 3 bloques, que un sería concienciación, rutas ciclistas seguras, e que vostede na parte expositiva xa meta o apoio
explícito de todos os clubs e asociacións e despois traela a plenaria e aprobala. Ou se non facelo, como facer a aprobación a despois, como vostede queira. Eu creo que me expliquei claramente, pero tendo en conta de que é preciso contar co apoio dos ciclistas da comarca. Porque despois, fíxese que vostede, cando fai a exposición, vostede decía en primeira persona, propoño as seguintes... No, Nico, non o tomes... Espera, un momento. Propoño, porque se o fago eu tamén propoño, pero se levas o respaldo dos clubs, son os clubs que en propoñen, pois, esas rutas. Nada máis. Evidentemente, que eu falei cos clubs antes desto, cos aficionados ao ciclismo, é dicir, sabes que estou en contacto con eles e con moita xente que está, é dicir, ti sabes, hasta creo que estamos en algún chat de ciclistas xuntos ou cosas así e tal, non? Pero ti me entendes? No, ti me entendes. Pero, como non é un grupo de... Por eso teño que propoñelo eu. Por eso teño que propoñelo. Quero dicir que se fala, e de feito teño eu, cando nas comisións informativas que dicía que propoño o Crespo, por certo, o Crespo dicía, ti non andas en bicicleta, solo corres. Bueno, moitos anos andando en bicicleta, sabe o José Antonio. Non de carretera, máis de montaña, pero creo que os ciclistas normalmente tocan os dous paus, non? Pero falei evidentemente cos ciclistas. E a única discusión que me atopei cos ciclistas era unha desas, e a de cruces é unha ruta moi utilizada. Coller ou non, se a de cruces, de Viratús e Cruz da Grade, hai un pouco a discusión que tuvemos, pero evidentemente todas as asociacións ciclistas de la LIN supoño que estarán de acordo. De feito que isto habería que acompañarlo tamén con outras medidas, facendo algunha ruta, quedadas. Ti sabes que aquí, bueno, pois neste concello prácticamente todos os días hai saídas de grupetas ciclistas, días como hoxe, por exemplo. É unha parte informal, estou totalmente de acordo, pero tú sabes que... Sí, pero o que... Deixame acabar, Toño. O que vou facer, o que ti dis, eu creo que debería avala e logo acompañar no expediente que se traslade as diferentes propietarias da vía de o apoio dos ciclistas. Claro, porque sabes que no ano aprobáronse 16 tramos neste ano 2016 e hai pendientes, según a Dirección Xeral de Tráfico, hasta 30 para aprobar, quedan 14. É información que aparece na información que tes. Entón, eu que quería dicir era que canto máis completo se mande, pois máis posibilidades temos de coller un deses tramos, nada máis. Exactamente. Eu creo que hai un que é máis fácil, polo que é máis fácil de conseguir, e curiosamente con Fomento, que con Fomento normalmente as cousas se complican, o tramo vello da Nacional 525, a parte nosa máis a deles, e outros que terán máis complexidade, bueno, vamos a... Sin entrar cal é mellor ou peor, porque, é dicir, vai orientacións para todo. A Nacional 525, que a utopía queda baleira. Pero, bueno, o caso é telos. Sí, pero, bueno, queda baleira, pero ter as limitacións está ben. Bueno, pois, eu facemos así, poñemos o primeiro acordo o 1, o punto 1, e o segundo acordo no punto 2, poñer que se acompañará esta solicitude dun respaldo dos diferentes, ou se buscar un respaldo dos diferentes clubs e asociacións ciclistas, porque eu da comarca comprométome, pero claro, se pido o Concello Lalín, se damos traslado, estamos en outros concellos, estaría ben. Procedemos a votación, non? Votos a favor, 20, 21, unanimidade, moitas gracias. A emenda esta de quién é? Consulta ou de quién é? De consulta. O punto 2, emenda consulta. É igual, César, o caso é que non atropellen os ciclistas. Non, o sea, que logo se non o poñes, xa estades todos aí. Non te preocupes. Seguimos, por favor. Lara, non? Punto número 10. Moción do Grupo de Goberno en das persoas asociadas. Ben, hola, sí, esta simplemente, bueno, unha moción tipo en defensa dos dereitos das persoas refuxiadas, porque, bueno, como sabemos todos e todas, está sucedendo mesmo un conflito bastante importante, a pesar de que non aparecen os mortos nas praias, o conflito está aí, non? É bastante penoso que a día de hoxe se considere migrante irregular unha persoa que está fora dunha guerra, procedendo, e por ese motivo
que ao final levar a cabo peticións ou poñernos de acordo a nivel incluso local, non? Porque a situación é moi grande, agora mesmo estás actuando a través sobre todo dunha rede de voluntarios e voluntarias moi potente, sobre todo a Catalana que está funcionando mellor a nivel estatal, e Galicia tamén hai unha rede de voluntariado potente nese sentido. Vou ser moi breve, non? Porque creo que ou entendo que todos e todas estamos de acordo con apoiar unha moción destas características, fundamentalmente por un lado, o primeiro punto é mostrar o noso rexeitamento por parte do Concello de Lalín o acordo entre a Unión Europea e Turquía, non teño que explicar aquí en que consistía ese acordo. É evidente que debemos estar en contra do mesmo. Por outra parte, amosar o apoio ás demandas de apoio ás persoas refugiadas con respecto a unha serie de medidas que podedes ler aquí e que fundamentalmente van mellorar ou facilitar a asistencia ás persoas refugiadas, non? Temos que os refugiados e refugiadas que están na campos gregos están nunhas condicións insalubres e nunhas condicións precarias. E de feito, estaba collendo existen en concreto 22 casos de persoas con enfermidades crónicas que necesitan médico urgente. Están nos campos de refugiados sen poder ser atendidos, pero enfermidades crónicas, incluso un diabetes ou que non teñen tratamento ali. En fin, parece que a día de hoxe ainda teñamos que presenciar ese tipo de accións. Ben, entón, únicamente iso, poñernos de acordo dentro do Concello de Lalín, non amosarnos o rexeitamento ou ese trato, e por outra parte apoiar a rede galega en apoio ás persoas refugiadas. E nada máis. Gracias. Paz. Ben, saúdos novamente. Totalmente de acordo, o Partido Popular tamén respalda o acordo con Turquía sobre os refugiados por considerarlo ilegal e inmoral. Desde o Grupo Popular Municipal estamos de acordo que tanto ca exposición de motivos como cos acordos, a redundancia, pero consideramos que a cuestión é moito máis complexa que unha declaración de boas intencións e que traelo a este pleno municipal, que é o órgano de representación máxima a nivel local, polo que decía Lara, de que intentar chegar a ese acordo unánime, nós estimamos desde o Partido Popular que precisaría unha completa rigurosa planificación de intervención municipal. Nesta moción nin consta, nin se menciona, e, polo tanto, por esa razón, é polo que o Partido Popular vamos a manifestar o noso voto de abstención. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor, Grupo de Goberno, votos en contra non hai, abstencións, Grupo Popular. Falta un, pero non pasa nada. Non digo por que Pepe Solís. Son 9, bueno, sí, o sea, é abstención igual. Queredes que esperemos ou... O sea, da igual a abstención. A efectos legales é unha abstención. Xa, pero mellor Pepe quería votar a favor, eu que sei. Punto. Punto número 11. Comparecencia do señor alcalde no pleno da Corporación Municipal a petición propia. Moi ben. Entendo entón que podo comparecer, non? Vamos a ver. Digo, se hai acordo entre... Vamos a ver. Non sei, polo menos o tratamento conxunto desa intervención, non? Bueno. Non teño problema, pero bueno. Parece vos que fagamos unha sola, fusionada, como que irades, vos me diredes, vamos. Espera que che digo o portavoz. Temos que esperar que... vamos. Pepe, decimos que o da son dúas, que si podemos facela en unha, e punto, non? Bueno, pois entón empeza. Moi ben. Este é un tema, bueno, a verdade que non é plato de gusto, teño que recoñecelo, non? Sobre unha cuestión que eu creo que se nos foi
que se nos foi das mans, que creo que non estivo ben, teño que recoñecelo dende o primeiro minuto. Non si é certo que a raíz dunha moción do Partido Popular de apoio a determinadas iniciativas do Corpiño, si é certo que unha reunión das parcelarias, xente que recoñezo que non é o Partido Popular, trasladounos que o que se debía en termos coloquiais, e todos sabemos que os que non están a favor non están a favor, están en contra, que o Partido Popular o que se tiña que dedicar a outro tipo de cousas, senón a eso, como que ainda non estaba solucionado das parcelarias, etc. É certo que eu me incorporo a unha reunión na que se me di, eu asumo en primeira persoa, que podíamos facer unha recollida de firmas, igual que outra que se nos fixera a nos por outro tema aquí en Lalín, e pareceume boa idea. Foi desafortunada, pero pareceume moi boa idea, non? De feito, cando se a prensa, eu alegrime personalmente, porque se lera ben o tema en prensa, pero si é certo que xeron a nos algunha persoa desa parroquia de Losón, dicindo que non lle parecía ben, porque parecía que os que salían na foto no periódico eran os que estaban recollendo as firmas e non tiñan absolutamente nada que ver, o cal era certo. Algúna persona, incluso do mundo da hostelería, ali en Losón. Entón, por eso decidimos paralo. Si é certo que se utilizou o nome dunha persoa que non existe para non involucrar a ninguén, e foi a desafortunada, por eso pido disculpas, e despois si é certo que tamén no debate plenario, que a veces políticamente podeste quentar, utilizaronse expresións de cara á concelleira que eu creo que son desafortunadas, e que eu, en pleno e como alcalde, pídolle modestísimas e humildes disculpas porque eu creo que foronse de nai. Eu contra vostede personalmente non teño absolutamente nada, non a coñezo, non a trato, nunca tomei un café con vostede, por así decirlo, non? Pero creo que foi desafortunado, xa o fixen en prensa varias veces, pero pídolle humildes desculpas porque eu creo que foi moi excesivo. E non está ben. Eu creo que a vida política non a podemos levar ali. Tamén é certo que eu xa lle comuniquei a algunha persona do seu grupo quenes, xente desa parroquia, probablemente, ao mellor, con intención de malmeter, non digo que non, porque non todos lle gustamos a todo o mundo, tanto dun lado como de outro, nos dixo que andaban vostedes preguntando quen andaba das firmas do Corpiño. Por iso, o das presións en termos políticos. Pero recoñezo que foi un episodio desafortunado, e no persoal, eu creo que ten todo o motivo vostede, en concreto dirixo-me á concelleira, para estar enfadada, para estar molesta, para queixarse. Eu dou a razón e humildísimas desculpas de corazón, ademais. Outra cousa é a política, a parte política. Eu aí xa non me dirixo a vostede directamente. Eu creo que o Partido Popular, con este tema, se era porque había eleccións polo medio ou non, tratou de levar isto a outro estadio, por así decirlo. Eu creo que era un tema do Partido Popular, falo de como organización, contra Rafael Cubo. Cando vexo tantos días en prensa este tema, pero non moi ben, mediáticamente, moveron os seus contactos, a mí pareceme lexítimo, doume conta que algo está pasando, non? E chámame incluso importantes xornalistas deste país dicíndome se algún medio de comunicación eu lle cortara o porque non era normal o que estaban vendo tantos días en unha determinada portada, non? Claro, eu tamén, a estas alturas da miña vida, tamén teño as miñas relacións con moita xente. E tamén falei con xente que algún nesta sala sabe, e xa entendín o porqué de determinadas cousas, non? Entendo que a política moitas veces é unha partida de xadrez, que en política se considera que todo vale. Por exemplo, eu creo que non o que lle fixemos ou nos comportamos coa concelleira, eso en política non está ben, quero dicilo. E personalmente moito menos porque logo sufren as familias, a súa, a miña seguramente tamén con todos estes episodios. A min o día do xulgado, nunca tive que ir a un xulgado a declarar por este tipo de cuestións dunha calumnia, dunha suposta calumnia, pois un plato de gusto, teño que recoñecelo, ainda que asumo a miña responsabilidade, e insisto que eu creo que dentro do ámbito da política, pero despois da rolda que faremos, que se queira dirixir a min do Grupo Popular e do resto de grupos, direi tamén para concluir outra serie de cousas en termos políticos. Insisto, en termos persoais, creo que a cuarta vez que sinceiras desculpas e de corazón, ademais, que insisto que ten todo o dereito a estar máis que molesta con esta cuestión, así que o quero recoñecer.
Non sei se queren empezar polo Grupo Popular ou o resto de grupos. Estou á súa disposición. Pois polo Grupo Popular. Bueno, bos días de novo. Despois de escoitalo, en primeiro lugar, agradezcolle que comparecese no pleno. Creo que é o mínimo que lle podía exixir, é o mínimo que se merecen os veciños. Estou comparecendo a petición propia. Estou non dicindo, estou agradecendo. Sí, está ben. Creo que é a primeira vez que me pide disculpas sin logo dar unha labazada posterior. É dicir, as primeiras disculpas que recibín de vostede foi o día que vostede foi a declarar, foi a primeira vez que saiu en prensa nunha mesma frase, Eva Montoto e disculpas. Xa fixera antes en radio, pero bueno, é o mesmo, sí. Si o fixo non saliu, eu non recibir esas disculpas. Vale. Eu molestábame, ademais, que o fixese dunha forma moi particular, e que me estendía a man en ton de paz, e logo me soltaba outra labazada, dicíndome que dando un pouco, pois, coa recollida de firmas que fixo o PP no seu momento en apoio aos taxistas e demais, entón eu creo, sinceramente, que é a primeira vez que podo percibir sinceridade nas súas disculpas, agora non foi así. Tampouco nos viéramos cara a cara, me parece. Eu acepto as disculpas no plano personal, pero como vostede ben di, posteriormente vostede fará unhas alegacións políticas e eu, a nivel persoal, acepto estas disculpas agora mesmo, que, repito, é a primeira vez que aprecio sinceridade e que se arrepinte de habermo dito e non, o sea, de haberlo feito e non de que o houvesen pillado. Entón, eu aceptoas, pero a maiores disto, pois vou a facer as preguntas que tiña preparadas a nivel político e porque, ademais, creo que, aínda así, hai certos puntos que deberíamos aclarar. Entón, comezo cunha batería de preguntas. No último pleno, cando a vostede lle preguntamos sobre Luís Madriñán Crespo, vostede dixo literalmente: non teño nin a máis mínima idea de quen é, coñezo a moitos Madriñán en Lalín e o que digo é que si me consta a recollida de firmas, constame seguro, non teño a máis mínima dúbida, e as súas expresións caciquíns tamén me constan, e que algún que se retirou desa recollida tamén me consta. Iso digo oficialmente. Mantén vostede esta afirmación? Eu digo que Luís Madriñán Crespo, evidentemente, xa fun claro a este respecto, e segundo, como lle trasladei a xente do seu grupo, si había persoas que nos decían que vostedes estaban preguntando quen estaba detrás da recollida de firmas. A iso me refería, claro. A ver, estas preguntas son para que quede todo meridianamente claro. Xa sei que ao mellor poden aparecer repetitivas. Estou lle contestando, sí. No anterior pleno, e mesmo nos medios de comunicación, que foi tanto en radio como en prensa, e máis vostede agora fala político de que votou isto en prensa durante unha semana, eu teño que decirlle... Unha semana, algo máis. Pero cando xa levaba unha semana, vostede xa día na prensa, nas redes sociais, decirlle que o anterior tema do que se trata, que eran os meus insultos, duraron unha semana en prensa, escrita, en radio e en redes sociais. Duraron unha semana, co cal creo que non se decideu parar o tema das firmas sen máis. Sí, con sinceridade, decidiuse parar o día seguinte, con sinceridade, pola queixa de, eu creo que vostede os coñece ademais, das persoas que salían, sinceramente. Claro, pero unha que se parase a recollida de firmas e outra cousa é que vostede segueu durante toda unha semana usando eso para adicarme por iso lle dixen que non estivo ben, claro. No anterior pleno, de feito, chamou a señora fiscal, aprendí de Goebbels, a señora de Stasi, impresentable, lamentable, barribaixeira, cacique, sinvergüenza políticamente, e etc. Mantén estas afirmacións? Eu creo que fun bastante de respeto, tamén decirlle que na ata de pleno tamén vostedes se dirixen a min, din que o aprendido de Goebbels son eu. Entendo que en termos políticos excesivos, pero tamén pola banda de vostedes. Pero insisto, creo que son, claro, foi moi excesivo, sí. Vostede dixo que no pleno, sen embargo, non me acusara de nazi. Está recollendo a todo pleno que dígolle ben claro que eu non a considero unha nazi, aínda que... Pero, sen embargo, di que me comporto como tal. Entón, eu creo que... No, vamos a ver, eu creo que son cosas diferentes. Eu dixo que non a considero ninguna nazi, ninguna fascista, que non a considero, evidentemente, pero, como estábamos falando en termos de aprendí de Goebbels, pero creo que é bastante claro. Eu non a considero, evidentemente, ninguna desas dúas cousas. Como tal?
Evidentemente non. Vale. É dicir, a min podeme gustar cousas máis ou menos no ámbito da política, pero nada máis. Ten vostede visto contar toda a verdade nesta comparecencia ou vai facer como no anterior pleno nas declaracións ao xuíz seguir fabulando e complicándolle a vida ao seu compañeiro Medela, ao pedante Castro de Cabras e ata algún subordinado? A pregunta está ben. Eu quero dicir que o señor Medela, senón que me rebata el, de feito saltou el en unha rolda de prensa comentando o que dixo. Eu non quería que salís. Dito iso, aí contamos a verdade. A vostede pode parecer que é verdade ou non, pode lle interesar máis unha versión ou non, pero creo que fomos suficientemente claros. Eu incorpórome a unha reunión na que está o señor alcalde de Castro de Cabras e o señor Medela e cando empeza todo o tema. Esta é a verdade. Na mesa redonda do meu despacho no Concello. Vostede entón segue mantendo que Miguel Medela foi o responsable deste asunto e quere que os laninenses crean que vostede foi unha mera marioneta nas mans do maquiavélico concelleiro Miguel Medela que o leva polo mal camiño? A pregunta volve a estar ben, pero vostede sabe que eu digo dende o primeiro momento que eu son o alcalde e eu asumo esa responsabilidade, claro. En algunhas declaracións de prensa iniciales parecía máis un... E aparte, eu creo que xa demostrei moitas veces con o meu grupo de abogados que eu sempre defendo os meus. Sempre defendo os meus. Eu, alcalde, son eu. E, polo tanto, a responsabilidade de aceptar ou non calquera proposta é miña. Eu son alcalde. Para ben e para mal. Vostede leva un ano dando leccións dunha suposta nova política de transparencia. Entón, eu pregúntome por que decidiu non responder no xulgado ás preguntas do xuíz e as do meu abogado? É evidente. A min, contei no ali, seguro que o seu abogado lle contou, que eu lle dixen ao señor xuíz, teño toda a intención de contestar, pero o abogado di que non o faga. Simplemente eso, pero non teño ningún tipo de problema en contestar o que fixera falta como estou facendo neste pleno. Entón non é que teña algo que esconder ou que teña medo a meter a pata nas declaracións? A ver, hai xente que lle gustaría que houvese algo que esconder, pero non hai. Eu creo que está bastante claro en todo. Eu creo que quedou claro. Claro, estamos todos de acordo, non? Claro. Por eso está ben insistir. Xa vin nas redes sociais algunha persona do seu grupo do Concello, senón do Partido Popular, que dicía a ver se vai salir algo máis. Bueno, mira, o tema está limitado, que está ben intentar algo por vos. Políticamente decir que están sonando as trompetas de Jericó, pero creo que non é o caso. Dende o comezo, vostede afirmou que todo este xorde a raíz duns comentarios dos veciños de Losón que dixeran nunha reunión. Podería dicirme cando foi esa reunión e de que era? A reunión das parcelarias. Varias reunións parcelarias, o sea, non só o día, non me refiro concretamente o día das reunións, sino que nós, como sabe, polo temas parcelarias estamos falando con moitos veciños ali. Pero son comentarios, vamos a ver, son comentarios de que son afín a vostedes, eu se teño que recoñecer, e que non lle gusta que fan ese tipo de comentarios. Non lle das voltas, seguramente a xente que está a favor de vostedes, pois digo unhas cousas, e outros, e podo recoñecer, incluso pode ser por mal meter, fan outros, pero non lle dou moitas máis voltas ao tema, non? Non eu quería dicirlle que, home, non me consta de que tivese outras reunións neses días. Con veciños falando para as parcelas? Cada 2 por 3, Vale, mire, como reunión tal, dicirlle que a reunión da que vostede fala foi o día 16, un luns 16, que, por certo, eu estaba ali. Eu falo de reunións, non de unha reunión. Discúlpeme. E despois, a mitad non eu marchei, de feito. Sí, eu estaba... Estiven ali ou non? Sí, eu estiven ali. Eso foi o día 16 e creo que é bastante complicado, por non decir imposible, que a vostede lle dixeran algo ali desa moción. Que non lle dixen ali. Basicamente, porque a moción foi presentada en prensa o día seguinte e foi registrada no Concello o seguinte máis. É dicir, que o día 16 vostede refere a esa reunión. Non houve máis reunións. Entón foi algunha reunión extraoficial. Pero que eu teño reunión... Mira, polo tema das parcelarias... Contesto. Estou seguro que polo tema das parcelarias, que vostede sabe, que temos reunións e falamos con veciños cada 2 por 3 porque nos trasladan o desacordo coa situación. É así. Vostede quere ser veciño... Eu nunca dixen que fora un día concreto, unha hora concreta, tal, que veciños nas reunións das parcelarias que nos trasladan que xa se podían dedicar vostedes a resolver o tema das parcelarias, falan da Xunta de Partido Popular, e non a este tipo de mocións. Pero son xente que non está a favor de vostede. Eu quero trasladarlle que non me consta ninguna outra reunión e que a única que non lle consta co alcalde de la se e fale con xente do Corpiño, o que me está dicindo? Non. Usted non dixo que falara con algún, sino que en reunión yo habían comentado. En
Bueno, vale, a vostede quere que sexa ese día concreto tal, eu non digo eso, vale, pero bueno, pode insistir, eu rebatirlle, claro. Cree vostede que os veciños de Losón están de acordo en que os utilice constantemente como arma política arroxadiza contra o PP, e neste caso contra a miña persoa? Os veciños de Losón como un todo, quéreme decir. Eu sei que hai veciños de Losón que estaban en contra desa moción, e sei que hai veciños de Losón que seguramente estén a favor. Os que estén do Partido Popular, seguramente todo o que faga usted parecerá ben, e os que estén en contra do Partido Popular, seguramente parecerá mal todo o que faga vostede, pero iso é política, señora concelleira, claro. Con un argumento un tanto sospeitoso, pero bueno. Perdón, sospeitoso de que? No, o sea, refírome que esa xente que estaba en contra cun argumento de que había que ir pola espiritualidade do santuario. Algúns nos decían é que vostedes só se metían nas prácticas económicas e que despois de todo o que montaran coa confesionalidade que non falaran nin do santuario. É certo, pero insisto, son opinións que poden intentar malmeter. Isto é non? Vostede asumiu da chegada da democracia ao rural coas eleccións dos pedáneos, parecelle axeitar a correr a figura dun pedáneo para urdir unha trama tan burda para desprestixarme? Non. Encargoulle algún outro traballiño a este pedáneo? Non. Vale. Cando vostede... Podo saber a que se refire con esa pregunta? Esa pregunta non ten nada que ver con a comparecencia. Pero dame igual. Refiro en concreto con esa pregunta, digo. Se encarguei outro tipo de traballiño pedáneo. Digolle que non en absoluto, ademais. Cando vostede urdiu esta trama no seu propio despacho da alcaldía, considera que estaba a defender os intereses xerais dos ciudadanos, dos lalinenses, ou máis ben que se estaba a aproveitar do seu cargo público como líder de compromiso por Lalín para desgastar civilmente a oposición? Quédome coa primeira parte. Vostede... Así, insisto, quedo con a primeira parte recoñecendo unha vez máis que non estivo ben, que quede claro, vale? Vostede, consciente do desprestixio que esta burda trama supuxo para a súa imaxe, tentou botar as súas palabras tanto hacia Medela como dicindo que isto era unha denuncia pública. Eu quería decirle que a denuncia a presentei eu, Eva Montoto, quero saber se veu vostede esa denuncia e se me pode dicir en que lugar de denuncia vai dirigida contra vostede. Eu vexo preguntas. Mira, eu de sobra como foi este tema xa, e como se moveu por detrás, sino de sobra xa. Pasa que hai determinadas cousas que eu non podo contar, vale? Pero sei de sobra como se moveu, e non me refiro a vostede, Pero claro, cando leo nas preguntas do anterior pleno, consta o señor alcalde que un bo número de veciños achegaron a nós para comentarnos que esta era unha manobra política súa, aí xa empezo a pensar outras cousas tamén, non? E que vostede ao mellor tiña toda a intención de saber quen andaba detrás de todo eso, sí que a creo. Despois, que o Partido Popular non intentase outro tipo de cousas a este respecto, xa me consta outra cousa. Pero é política, bueno, para o extremo... Eu vou explicar que a iniciativa desta denuncia foi en nome propio... Con todo o respeto, Señora concelleira, por favor, con todo o respeto, vostede ten que facer preguntas e eu contestar, é dicir, non é un tema de facer valoracións, eu respeto e contesto todo o que queira. Vale, eu agradecíalle se me deixa... Sí, pero sei a onde quere ir. Quero guerras con vostede, porque eu sei de que vai este tema, e insisto que non teño nada contra vostede, e que me estou disculpando con vostede. Vale, pero eu quero decirlle, quero explicarlle, que eu fun a que puxen esa denuncia en nome propio. Eu non o denunciei a vostede. Eu podía desconfiar de que algo podía que e así yo dixen, cando o único que se facía eco deso era vostede, cando o único que se aproveitou era vostede, disculpe, por favor, deixe falar. Pero que o que te pregunto, o que llevo a decir, mire, eu popularmente o coñezo mellor que a vostede, por unha cuestión de trayectoria. Ao mellor, bueno, cambiou o que cambiara e ao mellor non. E sei como se moven, de sobra. E sei que en Lalín abrir un meeting, vostede falar basicamente deste tema, e cando menos un pouco, se non se busca ningún tipo de historia política con esta. E insisto, eu sei como funciona o Popular, eu acepto o xogo, entendo que é política... Eu vou a explicar
que o único que pretendín con esa denuncia é mesmo iniciando ese mitin do Partido Popular a miña imaxe que vostede se encargou de desgastar e de poñer polo chan durante unha semana. E considero que podería usar todos os recursos que tiña para deixar claro que eu non había condenado a ninguén, que esa persona non existira e que eu había sido a víctima dunha trama que vostede xurdira. Está ben que intente levar o tema ao terreo. Pódome volver a disculpar unha vez máis. Eu non que vostede coaccione a ninguén. Eu o que digo é que vostedes me comunican, e algún do seu grupo xa sabe quenes, que me comunican que andaban detrás intentando averiguar quen andaba detrás das firmas. Nada máis. Non digo que vostedes ameazasen a ninguén, nin que vostedes fixesen, senón que andaban preguntando. Vostede falou de coaccións e presións polas que mesmo medidas legales. Claro, o que estou dicindo que andaban detrás para saber, e o que dixen, tamén está reflexada na ata do pleno, como sabe, é que, déxeme rematar, xa tan amable, que a min dábame igual o tema das firmas ou non. Eu o único que quería é que os veciños de Losón e o do Corpiño que se expresasen en un sentido ou outro como lles dese a real gana. E insisto en eso, vostedes están preguntando quen andaba detrás das firmas. Parece ser, é o único que nos referimos. Pero insisto, eu non creo que vostede se presente en un sitio dicindo a ver quen anda detrás das firmas que van a enterar. Non, non é eso. Claro, pero si vostede se refería a eso, solamente a que incluso eu mesma pudera comentar con alguén, sabedes algo destas firmas, se vostede con eso consideraba que podía emprender medidas legales, como se figura nunha nota de prensa contra a miña persoa, cando falamos do Partido Popular, pero vamos a ver, eso como lle gusta decir ao señor Crespo, eso é política, que está ben, va a política, evidentemente. Eu estou me dando conta de que eu cando entrei por primeira vez aquí, alguén que non é dos ideales que eu comparto me dixo que a política é como a fagan os políticos. E cando esta denuncia tiña moi claro que era a política da que eu non quería participar. Bueno, está ben. Eu volvo a preguntar, se veu vostede a denuncia, pode dicir en que lugar da denuncia vai dirixida hacia vostede? Dende un punto de vista formal non, é certo. Vale. Dende un punto de vista formal. Eu agora vou a decir que eu creo que o que lle pasou foi que montou esta película pensando que é máis listo que ninguén, que eso iba a quedar así, e que, ademais, a Policía Judicial, literalmente coas más na man... Eu creo que, a ver, a comparecencia do alcalde non é para sacar deste conclusións. Vostede ten que preguntar. Claro, pero eu quería preguntar... Mire, disculpa, a pregunta é se foi así como se desenvolveron os acontecementos. Perdóname, pero se non explico como, é difícil que me responda. Vostede pregunte. Vale. Entón, eu leo literalmente a primeira declaración do pedáneo da Policía Judicial, que di... A ver, non. Perdón. Eu creo que rebasa o límite do permitido. Entre outras cousas, voulle decir por qué. Porque está entrando en terreno que corresponden ao pleno, punto 1. E punto 2, porque, como vostede sabe, hai unha declaración judicial dunha persoa que di, non o digo eu, que non se respetaron os seus dereitos, que non recoñece ninguna declaración, entre outras cousas, porque non lle deixaron ler, e que obligaron non o termo, digo que firma. Entón, o que non lle vou a permitir en termos plenarios é que lea declaracións de xente que di, que seguro que lle preocupa a vostede tamén, que non se respetaron os seus dereitos. Vale, a min preocuparíame se fose así, pero vostede sabe, seguramente mellor que a min, que esa persoa declarou en condición de testigo, e polo tanto non tiña nin que levar abogado, nin que ler os seus... Pero usted non está... Está de fiscal asistrada. A ver, Eva, eu creo que aí estás meténdote no campo judicial, non podes inferir. Ti fai as preguntas relativas ao derivada política, a derivada política deste Castella. Nico, perdona, eu, para limpar o meu nome, que quede claro todo o que aquí pasou, creo que debo utilizar o que dixo... Perdón, que che diga, eu creo que o teu nome non é nada mancha. Pero se dicindo... O nome votou a semana de prensa con... Señora ou Eva, como prefiras. Estou dicindo 25 veces que ten razón e que hai que disculpar a vostede. Que máis quere, aparte de eso? Eu prefiro que ten algo que esconder para que eu non lea esta declaración. Podo... Por favor, que de verdade. Podo lela? Non, faga as preguntas, por favor. Pero non me diga que intentamos esconder, non estamos sendo claros. Foi así como se desenvolveron os acontecementos? Como dixo o pedáneo de Castro de Cabra na súa primeira declaración? Non foi así? Non foi así. O pedáneo o pedáneo que di é que fixo unha declaración que non pude ler. Ele asinou que si lera. Vamos a ver, vostede a declaración eu levo o que dixo diante dun xuiz, que non pudera nin ler a súa declaración. Por lo tanto, eu teño que remitirme a eso. Puxo que non a lera, que non a entendera, non que non pudera. Que non a lera, non a entendera.
Bueno, pois se non a leu é que non pode ler, que non a lera. Ou que non quixo. Bueno, que non quixo non sei. Non puidera. Mire, eu tamén sei que hai un episodio extraño que eu non me podo pronunciar, evidentemente. Pero que aquí o único episodio extraño demostrado é o que estamos a falar. Non é un episodio extraño porque estou yo recoñecendo. Como quere que episodio extraño? Non quere que lea isto, entón. Vale. Entón, eu pregúntolle por que instou, según o que dicía o pedáneo de Castro nesa declaración, por que instou facer esa chamada ao xornal Vigo e non a outro medio de comunicación? Non foi por nada en concreto, vamos. Foi porque era un... Vistas as dilixencias policiais, chamame especialmente a atención que despois desa primeira declaración voluntaria como testemunha, porque iba como testemunha, que escribiu vostede a autoría intelectual da trama, e o pedáneo de xuiz ratifica. Eu pregúntolle se vostede mantivo algunha conversación ou vostede ou algo do seu entorno con esta persoa para antes da súa declaración ante o xuiz. Eu a este respecto non, pero creo que non é unha cuestión plenaria tampouco. Pero, bueno, eu contesto igual, pero non é unha cuestión plenaria. Eu creo que ten que diferenciar os dous planos, se quere. Eu voulle contestar a todo, pero ten que diferenciar os dous planos. Pero para min esa pregunta é moi delicada, moi complicada. Eso implicaría, se o alcalde admite eso, non exactamente como foron os feitos, pero... Sería legítimo incluso, pero non foi o caso. Bueno, é o mesmo. Non sei se as preguntas que se están falando aquí corresponden... Claro que non corresponden, César. Eu vou contestar igual. Señor secretario, vostede leva as dilixencias da Policía Judicial? Pero non ten que ler o secretario do Concello da Policía. Pero vostede ten que falar de política. É que esas dilixencias da Policía Judicial é o que hai para e o delito que juzga ver coa miña condición de concelleira. Pero entonces estás nunha situación de ventaxa competitiva do pleno porque eu non as teño, por exemplo, porque non son públicas. Pois sería interesante que as vise. Pero que pois sería interesante que as visedes antes de pronunciarme. Pero me teño que pronunciar, porque eu pronuncio en termos políticos, en termos vais a pronunciar a xustiza, esa está. Para eso denunciastes, non? Obviamente. Bueno. Non o denunciei. Eu denunciei para que se esclareceran os feitos. Dicen denunciaches, non digo nin como nin cara. Entón tampouco lle podo preguntar se foi Medela o que urdiu todo, tampouco lle podo preguntar porque despois era vostede o que se intercambiaba os whatsapps con ese pedáneo para alardear do que habían conseguido. Estou dicindo que os responsables son eu, que lle dixen moitas veces xa, e que me disculpo por eso. Vale. É certo que vostede se mensaxea despois co pedáneo de Castro de Cabos para comentar a xogada? O día seguinte, sí. Xa lle dixen tamén antes. Que me alegrara de como salira en prensa o tema e tal, pero que despois, cando protestou a xente, decimos parar. Segundo consta nas dilixencias... É que creo que dá volta sobre cousas que están recoñecidas, pero como vostede vexe. Segundo consta nas dilixencias, o formulario para recoller a candidatura foi elaborado por un empregado municipal subordinado seu. Deulle vostede esa orde ou quen lle... Eu non. Vostede, repito, poden ser repetitivas, pero quero que quede claro. Vostede leva días falando dunha persecución, sería política. Como lle chama vostede ao feito de que un político invente unha identidade falsa para enganar a un medio de comunicación con supostas acusacións a todos os veciños co afán de perxudicar e criticar a un adversario político? O único que non é en todo eso é o nome desa persona. A recollida de firmas se iba a facer, parouse, dixeno moitas veces. Incluso hai diarios que hoxe siguen con de recollidas de firmas falsas. Non é certo. A recollida de firmas que é legítimo íbase facer. O único que non é certo é se puso o nome dunha persona que non existía para non implicar a ninguén. E por que unha vez que aconteceu eso non deixou o tema aí e segueu insultándome e agraviándome? Porque xa lle dixen que estábamos en termos políticos que non está ben. Eu podo dicir 25 veces que non está ben. Estou non negando nada, me parece. Eu estou pedindo disculpas unha vez máis, porque está ben. Vostede quere aclarar que para limpiar o seu nome tal, eu creo que estou deixando bastante claro. Ahora, podemos estar hasta as 4 da tarde repetindo sobre os mesmos argumentos que voulle decir exactamente o mesmo, que non estivo ben. Vale. Vou ir contando, quedanme poucas preguntas. Quería lembrarlle unha frase. Un partido político utilizaba as cloacas da administración para amedrentar e presionar os seus rivais. Cargos políticos que deben ser expulsados da política disparando contra quen non pensa igual.
Eu referíame ao ministro do Interior estes días. Non sei se... Pregunto se comparto ao 100% esta declaración. Eu creo que a política ten que ser outra cousa, evidentemente. Estou vendo... Estas palabras de todos Perdón, modos... pero podo-me expresar tamén, claro. Sí, sí. Estas palabras son de... Que se me podo expresar tamén, digo. Agora, disculpa. Sí, claro, digo. Eu creo que estes días estamos vendo episodios bastante importantes a este respecto de utilización presunta da policía. Por iso a veces hai cosas que me sonan raras. A Fiscalía, por parte de ministros do Goberno de España, que din que logo xa a Fiscalía te afina isto, supoño que isto a vostede non lle parecerá ben. Despois, cando vexo outro tipo de episodios menores con respecto a eso, fágome algunhas preguntas, non? Fágome algunhas preguntas. Que unha cousa se urdise dende aquí con un tema de recollida de firmas dando un nome que non é de ninguén, que non estea ben, é certo. Ahora, de cloacas, eu creo que saben bastante no seu partido. No seu partido, non digo vostede, no seu partido saben. Estes días estamos sabendo ben. Como para vir aquí con un tema das firmas a dar leccións de non sei que, quen sexa. É que aquí, como vostede dixo, non vemos a dar leccións cun tema de firmas. Vemos a dar leccións con insultos, as inxurias e calumnias que me propiciou as sabiendas de que era unha invención súa. Pero eu dixenlle, Vale, que lle dixen, pero non que non estive honesto. O señor Fernández Díaz sigue dicindo que o problema é que o gravaran. Mira, é que eu voulle dicir unha cousa, afinando a sinceramente. Fiscalía, claro. Eu pertenzo a un partido no que vostede estivo moito tempo e no que poda xente mellor ou peor e que fan as cousas ben ou mal. A diferencia que vostede entrou en un partido novo, supoñamente limpo, e vostede dos primeiros en pasar polos xuzgados. Esa é a diferencia. Bueno, está ben como frase, está ben. Pero non vale. Eu, insisto, o seu partido coñezo bastante ben. Estes días estamos vendo como funcionan no seu partido. Non digo vostede que non ten nada que ver, evidentemente. Pero como para vir baixo determinadas siglas a decir determinadas cousas. Pero repito yo mesmo. Baixo determinadas siglas hai xente de todo tipo. Eu digo que iso... E vostede estou falando... Que iso non estivo ben, señora concelleira. Vale. É que vou no gravar na frente. Estas palabras, a frase, era de Nicolás, do tenente alcalde. Quero preguntarlle se pensa vostede que esa frase só é válida cando o obxectivo son membros do Partido Popular ou tamén a pode aplicar a vostede mesmo? Non, eu creo que só vai cando é dirixido ao Partido Popular. Vale. O Código Ético de Compromiso de Galicia fala de cesamento inmediato de cargos públicos imputados, se lle chama investigar, sen cuestionar, obviamente, a presunción de inocencia. O Código Ético de Compromiso de Lalín vai un paso máis allá e di que no momento de seren imputados nun delito terán que renunciar ao servizo público e serán dados de baixa no partido temporalmente. Como lle explica aos lalinenses e aos afiliados de Compromiso por Lalín que están a cumprir o seu propio Código Ético? Mire, non é certo. E vou explicar por qué. O que digo, teño un montón de debates televisivos a este respecto, tertulias de radio. O que quere Compromiso por Galicia é que nos casos de corrupción, cohecho, malversación de fondos, prevaricación, hai que apartarse da vida política. Isto é un tema con respecto ao honor. Non era dentro do que di Compromiso por Galicia en absoluto, ademais. Eu dixen, porque como coñezo o xogo político, dixen, bueno, este é agora o seguinte paso é intentar salir dos días máis en prensa con unha petición, por exemplo, de dimisión. E foi unha meroteca. Dixen, outro día estaba con un alto responsable dun periódico aquí en non de Lalín, sino, bueno, na súa central. E os dous vendas tal, había un caso en Motril que lle pedían a alguén, a un alcalde unha dimisión por un tema dunha calumnia, único en toda España. Pero, insisto, Compromiso por Galicia, o que sempre que en casos de corrupción, ou de presunta corrupción, por así decirlo, hai que poñerse ao marxe. Isto é un tema do honor, son cosas diferentes. E despois tamén, que eu moitas veces está recollido en moitas tertulias, dixen que na única cousa que eu estive de acordo na miña vida con Esperanza Aguirre foi cando propuxo que precisamente o tema dos imputados que iban a ser investigados porque parecía que todos os imputados eran directamente culpables de algo. E dixen claramente que me parecía unha propuesta de Esperanza Aguirre, que, por certo, asumiu o goberno a este respecto. Por iso creo que estou sendo bastante claro. Eu creo que a xente ten que apartarse cando hai casos sangrantes de corrupción ou cando, por exemplo, en postos de traballo a cambio de sexo, ese tipo de cousas que pasan en algúns partidos, sangrantes de corrupción,
que parece que en algún sitios eso importa pouco, cando se ven aquí a decir determinadas cousas con respecto a cuestións relativas ao honor das persoas. Isto é bastante claro, non me parece? Sí. O que pasa é que non nos recolle como tal no seu compromiso ético. Eu digolle que non é certo. No seu código ético non aparece nada de corrupción, aparece imputada. Sabe por que entre as cousas eu fundo os que o fixo. De feito, a e aparte, insisto que hai 20 ou 30 ou 40 tertulias televisivas a este respecto nas que eu me pronuncio. De feito, a seguinte pregunta é se vostede ten pensado cumprir o código ético que elaborou xente da súa man de confianza e vostede mesmo é do que presumiu na precampaña das municipais como símbolo do cambio. Digo sí, que sempre. Eu, do meu punto de vista, decirle que a mí eu pero obviamente castigo totalmente a corrupción, pero asegurolle que o ataque que tiven contra o meu honor para min tampouco é menor. Seguro, non? Por iso lle digo que non estivo ben, claro. Creo que un alcalde debe tamén debe ter unha ética e unha moral que debe estar por riba de intereses partidistas e de política. Señora concelleira, digolle que... Señora concelleira, aténdame, por favor. Digolle que sí. Outra vez. E disculpas, non estivo ben. Vostede pode seguir insistindo para que eu lle diga o que realmente sinto. Eu estou no plano personal, no plano político, eu teño que decir determinadas cousas, pero insisto, no plano personal é certo que di. Síntese respaldado ao 100% pelos demais concelleiros do seu goberno, o tripartito? Na que non o leron. Pensa que os socios de goberno teñen a mesma concepción de nova política que ten vostede? Pois eu creo que haberá de todo, non todo o mundo pensamos en diferentes partidos o mesmo das mesmas cousas, claro. Entendo que esta non era a nova política da que vostede presumía. Este é un episodio que non se corresponde con un determinado tipo de política que a mí me gusta, é certo. E coa ética e a moral. É certo. Entón, dende un punto de vista ético e moral, como cualificaría a súa atitude neste tema? Vostede, a min foi capaz de poñerme moitos apelativos e bautizoume moito no último pleno en esa semana. Como se bautizaría vostede esta atitude? A ver, estou dicindo 25 veces o mesmo. Se quere, repito, estivo mal. É impropio e non facer eso. Señora concelleira, é certo. O pedáneo dicía na súa que me arrepiento muchísimo de haberle seguido el juego al alcalde. Quiero que esta mentira se termine, que no ocurra nada. Yo lo hice de forma inocente, sin nada se iba a molestar. Solo seguí indicaciones del alcalde. Leo literalmente. Vostede arrepíntese de ter armado esta trama? Sí. Este involucrado un pedáneo? Absolutamente. Escollido porque non había porque non quixeron escoller ningún veciño. Foi un escollido por vostede. Sí. Segue afirmando que o feito de acusar a un adversario político, a sabendo de que a acusación é falsa e que por vostede mesmo é unha rapazallada ou unha cousa de nenos? Sí. Considera que vostede me fixo a min é unha rapazallada ou unha cousa de nenos? É algo impropio que non se debe facer, é certo. Rapazallada, bueno, non me vou utilizar ese tipo. Pero que quero responder... Eu non haría de rapazallada, vale. Eu creo que sí que foi algo desafortunado. Se nos foi mans, polo cal, e insisto unha vez máis, lle pido disculpas. Como pensa vostede que reaccionaría de mesmo os seus socios de goberno se estes feitos tan lamentables os tivera protagonizado eu mesmo ou calquera membro do meu partido, como por exemplo o voceiro Pepe Cruz? Seguramente, se fose vostede, non lle daríamos máis trascendencia. Se fose o portavoz, seguramente intentaríamos dar toda a caña política que poidéramos. Claro, isto é a política e ás veces pois non pasan este tipo de circunstancias que non necesariamente están ben. Voulle dicir unha cousa, se eu fixera algo, podenme dar a caña que queira. Agora, cando non o fago, por favor, limite, vale? Xa, para rematar... Pregúntome, vale, contestolle vale. En todo este tempo, non se lle pasou pola cabeza presentar a súa renuncia por ter urdido unha trama tan lamentable? Insistindo en que non estivo ben, vale. Gracias, incluso polo ton da súa intervención. Señores portavoces, se queren decir algo, por favor. Hola, bueno, desde o BNG a nosa postura é clara, si a expresamos desde o minuto 1, tamén o resultado desta comparecencia, no sentido que entendíamos que era importante pechar este tema, e desde logo pechalo no sentido de pedir disculpas e asumir responsabilidade, como acaba
acabamos de escoitar, non? Eu escoitando a vostede, claro, os actos destruen as palabras, non? Eu creo que no caso de vostede as palabras sí que destruen os actos. E digo isto porque efectivamente, partindo de algo que ademais nós e eu persoalmente xa dixen que non estábamos de acordo, que non se podía volver a repetir, querer diso facer desde logo o punto o centro dunha diana cunha finalidade exclusivamente política, e non imos coincidir, non? Vostedes queren, e vostede en concreto, e eu parto, digo xa, para que non haxa malas interpretacións, e insisto, do que sempre que foi un que non se pode repetir, e desde logo non situo máis no seu caso co que vostede quere de aproveitar, porque incluso tamén me dá a impresión, e perdoa que yo diga, en clave política. Isto é a miña impresión, que son incapaz de ter outra, non? E desde o máximo respeto tamén yo digo, non? Mire, claro, que vostede a súa fío argumental é dicir que non, vostedes non se utilizaron, vostedes este tema apareceulles. Unha cousa sola, quero dicir ben claro, isto é unha comparecencia, cada portavoz vai poder falar tal, pero non vai haber 25 turnos despois de respostas, etc. Cada un que expoña a súa situación, a non ser que haxa alusións persoais, claro. Sí. Perdón, Paco. Ben, bueno, vostedes, se facemos un paso do seu último mes, tamén para que vexa a argumentación que fago, non? Vostede, eu creo que chegou a pensar que era unha estrela en rosa este tema, no tema do meeting, vin esas imaxes, e realmente non me pareceron imaxes de responsabilidade no sentido, a ver como yo digo, de alguén que este tema preocupa tan ofensa, non? Sino, desde logo, unhas imaxes de alguén que quere, legítimamente, aproveitar isto para desgastar políticamente un rival. Vale, que quero dizer con isto? Que é evidente que vostedes utilizaron este tema como munición para facer desgaste a unha persoa. Desde logo, máis centrado os tiros estratégicamente. Digo isto porque tamén evidencia, porque eu pensei que disimular evidencia en gran medida a súa estrategia. Teñen cero mocións. Cero. A única moción que presentan é ese ridículo, porque xa se presentou antes por parte do alcalde, é a de comparecencia do alcalde. Teñen cero mocións, 10 concelleiros. Cero. Miren, vostedes teñen a estrategia clara de que só se fale deste tema. É evidente. Entón, situemos o debate político. E aí nos atopamos, e aí desde logo vamos debatir, e seguramente vamos coincidir no que está, pero desde logo, máis alá desa cuestión mal feita. Este fin de semana, creo que foi, ou se non, bueno, esta semana non me lembro ben, estaba en casa dun bo amigo e contaba a muller del que cando se cabra fai para do Facebook, non? Bueno, pois permítame que a mí isto me parece outra chiquillada tremenda, non? Me parece menor e o que vostedes queren facer de caza maior. E digo isto porque para nós, e vostedes o intentaron, non aquí formalmente, e non quero falar por xente que non forma parte do seu grupo municipal, ou igual vou falar, pero que nas redes ao citarme, eu creo que recibo que poda trasladar aquí o seu nome, non? Pero, que quero dicir con isto? O que quero dicir é que vostedes utilizan isto para desgastar a unha persoa e por extensión ao goberno. Por extensión ao goberno. Nós, como BNG, desde logo, defendemos o foro frente a foro, comprendo que a forma é importante e que non se pode volver a repetir. Insisto unha vez máis, para que non utilice miñas palabras en contra do fío argumental. Agora, non me digan vostedes que o seu fío do mes é un fío político, non é o fío argumental da concelleira que se o agrada. Non, porque vostedes parten do espectáculo mediático do meeting, legítimamente. Non seguro que faríamos o mesmo, pero tamén admitiríamos que estamos aquí para facer política, non para que unha persoa, bueno, pois xa non se sinta así tan ofendida, que efectivamente ten o dereito todo o mundo a sentirse, pero desde logo os seus actos distan moito da súa argumentación. O tema de roldas de prensa, de comunicados de prensa, de averiguacións,
múltiples circunstancias que vostedes daron e entendemos os problemas da cidadanía, que, insisto, tamén me manteño aí bastante firme no tema do que sempre dicimos, no BNG é, desde logo, o que lle preocupa a cidadanía de la alén de que isto obviamente non guste, pois son os seus problemas reais. E problemas deste goberno, claro, que vostedes deben tapar a actuación deste goberno nos últimos meses, pois en temas de emprego, de economía, de medioambientais, urbanísticos. Eu non vou falar dos meus por falsa modestia, seguramente, pois son os que importan a realidade e nos perdemos o noso tempo. Vostedes, eu creo, isto, quedan evidenciados que non ten unha solución este pleno. Eu entendo que o campaña e os resultados de vostedes son de chapó, pero miren vostedes, podían simular algo e traer algunha moción aquí que dixéramos, vamos preocuparnos polo resultado, vamos preocuparnos por este problema concreto, que supoño e non se percibe na nosa xestión de goberno, que hai moitos problemas que estamos intentando resolver nas nosas capacidades. Ben, pois vostedes non. Vostedes, irresponsablemente, o único que ferran é a isto. E vostedes explicarán os motivos tamén, que nos parecen que, desde logo, son discutibles, non? Mire, podíamos traer aquí... Dios mío, eu non digo que este tema non haxa que traerlo, cuidado, que non se pode volver a repetir. Agora, podíamos traer aquí cuestións de índole moito máis en cuestións e en criterios éticos de vostedes neste concello, e podíamos seguramente traer, porque claro, o seu goberno de sempre dá para moito, como sería outro goberno de calquer índole, dá para moito. Eu creo que nós nin tan siquiera mencionamos nesas claves, non? Ou tamén poderíamos traer aquí, pois claro, efectivamente, pois de presidente da Diputación imputados ou outros cargos. É que non nos veñan dando ética do que desde logo vostedes carecen, Para nós que é importante centrar o debate no que lle importa a cidadanía. Non sentimos que isto, insisto, é un tema que desde logo perde un segundo a cidadanía con é un tema que ademais nos alegramos que quede aquí pechado, que quede aclarado, que quede resolto, que se pidan as disculpas que efectivamente entendemos que así se tiña que resolver, pero mire vostedes, non se poñan máis para ocultar a realidade de fondo que é facer dano a unha persoa, porque é evidente, porque o alcalde, facer dano a un goberno, é evidente, pero non intenten, e eu digo sin respeto, mas sabe que lle teño aprecio, en termos persoais, non quera convertir na galiña dos ovos de ouro, porque desde logo o tema non lle dá para moitos máis, non? E mire, eu non digo que eu non actuara igual, non sei, non me gustaría verme aí, pero eu vexo a vostede con rabia, querendo aproveitar este tema, e vostede sabe moito máis que a min como se cura a rabia, non? Afortunadamente, cunha vacina, non? Eu creo que a rabia non pode ser o epicentro da xestión política de ninguén, e neste tema, desde logo, insisto por rematar, falemos de política, falemos dos problemas reais da xente, que isto non se volva a repetir, insisto, pero que vostedes, este pleno retrata perfectamente de cal é a súa estrategia e o que busca. Lara? Despois, ao final, eu estudo nota, eu creo... Non, pero escoíteme. Eu creo que a única... Perdón, a única ilusión persoal que eu entendo que resistiré aquí, non digo, foi o desastre do rock and roll. É o único que eu vou permitir hasta eso despois ao final, se lle parece, vale? Pero que non estamos entrando en debate, estás poñendo a situación, a opinión, perdón, claro. Vostede fixe unha pregunta meu señal, que preguntar cal é opinamos nós, pois entón deixeme explicar, se non a chega a facer, e vostede non pide, espere, perdone, unha cuestión de orden, e vostede fixo unha comparecencia que non podía facer, vale, porque só pode preguntar. Dende o punto de vista formal... Nós non lle puxemos problemas, o secretario tamén non pida ademais o que permitiron a vostede. Quero dicir que dende o punto de vista formal a comparecencia que fixo non a podía facer. Respetei todo o que quixo decir, vale? O sea que, polo menos, acepte a flexibilidade tamén con respecto aos demais. Clara? É certo. Eu non lle decir todo o que quixera, sí, eu creo que sí.
Como? Non te entendo, José Antonio, perdón. Sí, claro, te estou falando. Vostede di que lle deixou facer unha comparecencia e non facer, igual que dixo... No, o que lle decía é que esa afirmación é discutible. Bueno, vale, pero sabes a que me refería? As comparecencias... José Antonio, perdón, estou... Solo digo que José Antonio, estou falando, o único que me refiro as comparecencias son pregunta da e deixei que fixera como quixera. Pero, vale, bueno, veña, está ben. Lara, por favor. Bueno, realmente xa me pronunciei en prensa, tanto por min mesma como a presentación da miña agrupación de lectores e lectoras, co cal considero que debo repetir os argumentos que xa utilicei. Eu, no primeiro momento, cando de mí, falo tamén da miña propia agrupación, Atenzo, desaprobei nun primeiro momento a actuación, Rafa Sábeo, todos os foi un erro, foi unha actuación que non se debería ter feito, pero creo que xa está, non? Creo. Non sei, considero que, obviamente, cando foi política de resignación e de todas as cousas, sí que é certo que eu non sempre o dixen, é verdade. Lara, por favor, eu desaprobei esa actuación, eu nunca o faría. Se fago unha moción de censura, vou concordo en todo, e que non sei que pretende. De que se trata logo? En cuestión de honor, agora non sei. Entón, que pretendedes? Ademais de desaprobar unha como a que fixo el que desaprobo, e que desaprobando? Non sei, menos mal tamén. Pois estaba preocupado. Podes estar tranquilo, Rafa. Gracias. Quer dicir, eu, a parte do que xa comentei en prensa, non vou dar máis voltas a un tema como este. Mais alá de decir que unha actuación como a que se fixo, non sei que máis se entende. E falar de cuestión de honor, é dicir, agora que hai, que parece que hai unha reformulación do mío Cid en versión femenina no século XXI, un insulto é unha calumnia, moito fastidio. E seino porque, quer dizer, máis dunha vez tamén se me ten insultado a miña agrupación. E nese sentido, sí que é certo que eu de titularidade teño pouco, de persoa manipulable tamén. Iso tamén o quero deixar claro. É dicir, cando falo pola miña agrupación, eles apóiame en absolutamente todo, e se estou dicindo que estou dicindo, que realmente é así. E máis de desaprobar unha actuación, non sei que... Pero que peda? Non sei se me desculpo un segundo. Non. Pero solo unha aclaración. Non, Manolo, é de verdad que non... Eu pido, mira, se queres en robo se pregunta, se queres decir algo... No, pero... Por favor, porque me sentou bastante malo que... Dígolle, señor, que non ten a palabra, por favor, vale, respéteme, pido yo, por favor, de acordo. Eu sabe que a vostede respeto, ademais, o sea, a pesar de un momento puntual, Manolo, sabes que eu a ti te respeto, ademais, o sea, que... Bueno, veña. Lara, remataches? Sí, non teño nada máis que engadir. Señor Teniente Alcalde. Ben, en primeiro lugar, decir que gracias ao alcalde por comparecer voluntariamente neste asunto, que non é un asunto, non é plato justo seguramente. Abunda o que xeron os anteriores voceiros, é certo, pois o Grupo Socialista non está de acordo co que se fixo, pero tampouco consideramos que o alcance que tivo isto fora, é dicir, está totalmente desproporcionado. Considero desde o primeiro minuto, desde o minuto que se trata dunha denuncia política, unha socialización da vida política, porque a motivación de presentar a denuncia foi propiamente o que se dixo no pleno, é dicir, ti te sentiches agredida no pleno e en base a eso presentaches unha denuncia. Entón, ven sendo política dun xeito claro. E a mí parece insólito todo o que vivimos neste mes. Agora xa non falo tanto do Partido Popular, sino insólito o que sucedeu en Lalín neste mes, que é para pensar. Dicir, bueno, pois, o asunto de declaracións e todo eso, eu basicamente seguindo por a prensa, e digo unha cousa, como en que denuncia absolutamente política,
preocupeu desa instrucción, de mirar os expedientes ni nada. Xa sabía que iba a aparecer na prensa. É dicir, isto podía ser pola prensa. Aquí, evidentemente, as denuncias, os expedientes iba todo declaración, ao día seguinte estaba na prensa. Non, e non foi como pasou, desde logo, non? Entón, para min é unha denuncia absolutamente política que busca réditos políticos. Claro, o alcance da denuncia, a ver cal é. Porque, bueno, entendo que xa desde incluso creo que os expedientes din que é un delito menor ou algo así, non sei, porque, como lle digo, non digo a denuncia. Pero entendo que para este grupo son válidas as desculpas do alcalde, evidentemente, un exame de conciencia e como católico que é, pois, na penitencia non volver levar a facelo, entonces, pois... Tengo que poñer o cilio. Entonces, xa tivo bastante cocilicios. Entonces, bueno, pois, creo que esas explicacións foron válidas. Ahora, entramos nun terreo perigoso. Un terreo perigoso. Vostede non sabe o que pasou aquí moitos anos. Aquí investigouse, seguiuse, perseguiuse. Arribais políticos. Nunca denunciaron. Non se, sabe o señor Crespo, nunca houve denuncia judicial contra él. Nunca houve. Presentamos alguna denuncia. Bueno, que o recorde. Denuncia personal a José Crespo Iglesias. Vale, non. Denuncia non. En todo caso, ti si que eches unha vez a unha parlamentaria do PSOE por facer unha declaración nun mitin. Sí, a Soledad. Acórdate. Sí. Non denunciei eu, desde logo. Entonces, o gatillo da denuncia parte que está facendo o PP, eu son consciente de que vostedes perseguiron, investigaron a rivais políticos, non, vostedes, dicen, vostedes, como grupo político. Desas investigacións infereron conclusións máis erróneas de Mortadelo e Filemón. Entón, que me veñan agora, pois igual, algúns teñamos que ter collido o camiño da xustiza, pero é que a min unha cuestión... Igual algúns entendemos a política dun xeito distinto. Non, é que por eso que entendo un xeito distinto. Unha cousa é loita política e outra judicializar dun xeito insólito. Unha cousa é loita política e outra cousa é inventarse algo para inxuriar e calumniar unha semana. Logo sube comigo e ves inxurias, se queres velas. Non foron hacia mí nin as fixen eu. Non, pero eu digo hacia mí, sí. Entonces, nunca o camiño da xustiza. Pero que non é o traballo que teño que facer. Eu estou aquí para xestionar a vida dos cidadáns de por certo, os dereitos como cidadán, pero, como ti ben sabes, a túa motivación foi que estaba sentada aí. É a motivación. Ben, dito isto, Ainda vas decidir que dar a razón, Vamos dar a razón. No, Manolo. Vas a decir seguro, vas a decir la razón seguro. Manolo, ti non me entendiches ben. Manolo, eu creo que na miña comparecencia foi bastante claro. Ti non me entendiches ben. Pero si ou non? Ti non me entendiches ben. Ti non me entendiches ben. É dicir, sei o que pero creo que non entendiches ben as miñas palabras. Eu non estou de acordo no que o señor Álvaro, claro que non estou de acordo. E algún máis? Algún máis que se sente aquí aparte do que coñeceu Miguel Medela? Vale. Bueno, veña. Pero, polo tanto, que Manolo, aquí, tedes 7 votos. Por favor. Pois denuncia, porque teñas que denunciar. Bueno, ti tedes diferente criterio. Eu tamén, tedes diferentes criterios. Nico, polo tanto, damos válidas as desculpas que fixeches a Eva, entendemos que eso se vai repetir, porque, bueno, pois, eu creo que todo debe quedar no xogo da política, xa digo, a min pareceme insólito, pero, bueno, terá o recorrido que terá, e nada máis. Fala Tere despois xa. Bueno. Como portavoz, se falaron os portavoces, eu son un portavoz, Sí. Non teño problema, Pepe, vale, veña. Simplemente non. Bueno, eu que quero... No, falta Teresa. Perdón, no, perdona. Estás perdonado. Bueno, eu
como portavoz de Compromiso por la LIN, agrupación da que me sinto orgullosa de pertenecer, quero resaltar, iniciar a miña comparecencia ou a miña intervención resaltando o traballo diario e inxente do alcalde. Esta valoración positiva da figura do noso alcalde, de Rafael Cuíña, teñena fora e dentro do Concello de Lalín. Labor que se ve difuminada porque políticamente xogastes moi ben as vosas cartas, movéstelo en prensa e eso intentastes dañar esa figura tan valorada. Un compañeiro ao que aprecio moito trouxo unha frase miña dita tomando uns refrescos de que Rafa é o equilibrio. Sigo mantendo, señor alcalde, e os meus compañeiros de goberno dirano. Esa actuación de intentar pois un pouco dividirnos, xa que somos 4 grupos parlamentarios, non saleu ben. Rafa, neste momento... Sí. Aquí o único que está nas elevacións das... Entendendo as miñas verbas. Sigo mantendo que ele é o equilibrio e nunca nas miñas intervencións insultei a nadie, nin o vou facer, e sabedes os que me conocedes e os que falades comigo fora daqui que non é a miña tónica e non comparto ese criterio. Teñolle un aprecio personal a Eva, gustaríame que estuvera presente na miña intervención porque a conozco desde que... Eu quero decir que unha cousa, non é correcto que non esteva, que este paseando por ali diante da porta, que non este en este tema en concreto. Pero non pasa nada, non pasa nada. Non. Non, está nervioso. Eu creo que é unha cuestión personal. Unha situación personal. Porque igual non é agradable. Non pasa nada, non pasa nada. Digo que non pasa nada. Está aí fora voluntariamente. Que non pasa nada, de verdade, veña. Vale, non comparto, membros do vosso grupo que o sabe, o de judicializar a vida política. Creo tamén que dos erros hai que aprender. Rafa é unha persona moi crítica consigo mesma. Sempre sabe dos erros sempre aprende. Despois, reiteradamente, pideulle disculpas a Eva nos distintos medios de comunicación, disculpas que hoxe reiterou. E ás veces nos plenos, non só Eva e Rafa, entre outros membros dos que aquí estamos sentados, pois foise un pouco das maus. Agora, se me permitides, nunca fago alarde da miña profesión, mas ben todo o contrario, onte reconocía que eu non son penalista, nin quero selo e non comparto que os abogados sepan de todo. Pero si é ben certo que a mí me chaman a atención, e Eva trouxo a colación, o atestado da Guardia Civil, porque ben sabedes que para interceptar un móvil persoal ou facer ese tipo de actuacións hai que ter unha autorización previa judicialmente. De feito, pediuse a nulidade das probas por parte do outro abogado que nin sequera foi o de Rafa. Paréceme excesivo. Aí, lóxicamente, nin vos, nin o grupo de goberno ten nada que ver con isto, é un organismo independiente. Só lle pido á Policía Judicial... Organismo independiente, dixeches. Diría selo, que actúe con esa... que actúe con rigurosidade. Ela decío de... Non sufras tanto, de verdade. É que non todos tedes sufrir... A ver, eu intento decir, pero non podemos encubertamente ou intentar decir que nós estuvemos detrás dese tema. Eu non dixen... Mira, digoche unha cousa, José Antonio, digoche unha cousa. Se alguén teño que non ten, que non está detrás, tú eres ti, o sea, que está tranquilo. Non. Está tranquilo. Agora, parvo non son, digo, claro que ti non tes nada que ver, todo o contrario, porque aparte nos temos afecto persoal, eu parvo non son. Eu xa falei con quen? Non. Eu dixen 50 veces, non, vale. Non o fixen tampouco, e considero
algunha conversa que tuvemos membros do voso partido e nós que non imos citar, sabemos que funcionan por independiente a veces ou outras veces podense orientar. Non fixe ningunha acusación, Pincho, ningunha. Ahora digo que sí que me sorprende, neste caso, como nada, que interveñan un móvil e que se quede con el no sei se eso non vos sorprende. Non, pero non o dixen en un momento. Veña, remate, por favor, se tan amable. Nada máis, eu sí que considero que as disculpas a Eva que estuveron ben que o fixeras nos medios públicos e que hoxe o fixeras no pleno. Eu pido disculpas por salir. Non pasa nada. Pero eu prefería non escoitar a versión de Tere. Foi moi construtiva. Ti sabes o que hai, sabes como son, sabes en que calidad tomo as decisións que tomo, e ti que me conoces non quero oír nada teu relacionado con ese tema, porque hai outro tipo de relación e non quero mezclala. Entón, era simplemente por eso. E quero dicir dende aquí que Eva Montoto, este no partido que este no nivel no que este, nunca vai ter unha declaración hacia Teresa Varela no tema que sea. Nada máis. A ver se isto vai acabar sendo aquí... Veña. Os afectos... Eu quero lle decir tamén que no seu grupo pásame igual con alguna persoa. Eu, por exemplo, sería incapaz de ter nada contra Marisa. Sería incapaz. A miña é unha persona que sempre apreciei moito. Ou contra Pincho. Sería incapaz. Hai máis. Eu sempre me considerei amigo de Pepe Crespo, aínda que a política nos levou por vericuetos que nos levou. Espero que o solucionemos personalmente. Hasta lle votei, incluso. Pero por segunda vez, por certo. Bueno, moitas veces, pero ahora, en esta nova etapa, por segunda vez. Entendo que ás veces que se nos van das man as cousas, é certo, é certo. Señor Crespo, ten vostede a palabra. Ben, eu creo que as comparecencias rixense por unha metodoloxía que aquí non se respetou, porque o comparecente diu que lle peta, e logo os distintos membros da corporación, neste caso os outros 20, estiman oportunas. Aquí fíxose ben a primeira parte, pero a segunda da intervención dos portavoces, dos voceiros, que eu non contaba interviron todos, pois eu creo que sobraba. Pero ao fío do que aquí, obviamente, vos sodes 3 portavoces, nós somos un, estamos en inferioridade, bueno, sodes 4 portavoces, nós somos un, estamos en inferioridade, pero como xa estuvo Eva, pois bueno, eu creo que comparecer, señor alcalde, é o mínimo que podía facer, polo tanto, se algún lle pareceu excesiva a comparecencia con isto que pasou, é o mínimo... A petición propia. Sí, eso digo, pero que algún compañeiro seu pareceu excesivo. Eu creo que comparecer é o mínimo que podía facer. Alucino cos membros do goberno, co tripartito, cando lle queren quitar importancia a isto. Porque, mire, isto ten importancia no fondo, formas. O mellor noutras cousas non ten demasiada importancia, pero no fondo si ten importancia. E eu pregúntome, e comentábamos un día os membros do noso equipo, decíamos, isto nos pasará a nós, ou concretamente a min, quen vería a grupos como o PSOE, como a Nicolás, por exemplo, o mellor non tanto a vostede, o Bloque tamén que non vería, pero sobre todo que vería a PAC, pedindo cabeza e montándome, eu creo que como xa houbera tido unha manifestación ou dúas. So que lle pasou a vostede me pasará a min, asegurolle que Nicolás e Lara, probablemente, e Paco Vilariño, que é máis retrancudo, por non faría a manifestación, faríame algo peor. Faríame algo peor, que sería... Entón, vostedes recoñecen aquí que é político. Claro que eu xogo político, pero xa non pasará, pasou a vostedes. Pero se nos pasará, mire, eu lembrome, e teño que recoñecer aquí públicamente que non me dá prendas, que me doeu cando polo tema de Benova pediron vostedes 4 a misión. E foi dun exceso. Primeiro que son un jefe da oposición, concho, xa estou na oposición, xa estou debilitado, xa estou na oposición. Segundo, que aparte de ser o jefe da oposición, eu fixen os informes técnicos pertinentes como farían vostedes, porque eso pode pasar a vostedes, cando teña un informe técnico e de unha licencia, con que un proteste e despois vai ao xulgado e lle den a razón, pois estaríamos no mesmo caso. Por tanto, ese exceso de celo de os 4 portavoces pedindo a miña misión por Penacova
chámame a atención do duros que foron comigo e o benévolos que son con vostede. Pero, bueno, é normal, hai que entendelo, porque eu podo ver, ou así entendo, que forma parte, unha parte do xogo político e que lle quiten importancia. Eu, no fondo, non lle quitan tanta importancia que lle dá, pero as formas. Home, sorpréndeme a actitud de Lara, no sentido de que non é que o xustifique, pero casi o xustifica. É dicir, desde logo, comigo non o xustificaría. A mí non me trataría nin por asomo, non parecido, que tampouco pretendo, porque eu entendo que son socios dun goberno e teñen que haber unha legalidade mínima, que ás veces hasta dudo que haxa, porque co que fixeron vostedes, hasta dudo que haxa, incluso no propio goberno. Pero eso non é asunto meu. Eu só digo que aquí debemos estar todos por igual. O que di o portavoz do PSOE, home, en algunhas partes do que dixo eu considero desafortunado. Non en ningún caso xudializamos a vida política. Isto veu de refilón. O problema de ter que declarar o alcalde do Xeruco veu de refilón. Mire, cando nós tomeu a decisión que é certo que o consultou co grupo, de poñer esa denuncia, o único que pretendíamos era, nós sabíamos que se Luís Madriñán Crespo non existía. E sabe que pretendíamos? Dúas cousas nada máis. Primeiro, que o periódico se dera conta de que foi engañada, polo tanto, que publicase que foi engañado por unha persona, fora quen fora, porque non existía, polo tanto foi engañado, se non existía. E segundo, que o señor alcalde pedirá disculpas porque colgouse desa... É o único que entendíamos. O que pasou a situación non o sabemos. E logo, Tere, ti que eres abogado, decepcionarme un pouco dicindo que dis da actuación policial. Mire, o móvil non nos retuvo a policía. O móvil está ainda retido no xulgado. Ten o xuez retido. Ten o xuiz, non o ten a policía retido e pasou o xuiz. E ten retido hoxe. E non ten retido hoxe, polo tanto, non é que o teña retido a policía xudicial. Non, ten o retido o xuez para que o se quixera. Entón, pareceche normal que por eso... Non é, pero bueno, non vou entrar en... que teño, non sei. Non vou entrar en cuestión xurídica. Non é como contas. Bueno, non sei. Algo de realidade tamén sei. Eu creo que o móvil que o ten retido o xuez é de hoxe. Eu se devolveu... Faime caso. De temas mellor non falo. Non metamos a pata ningún. Eu creo que a comparecencia creo que é razonable porque debíamos unha comparecencia ao pleno e fixo, polo tanto, cumple a súa obriga. O que din os grupos políticos, obviamente, son 4 que lle queren dar xabón a vostede. Eu non cuestiono algunhas cousas, nin as cuestionei por como que diga esa, simplemente que eu que digo é que queixanse fundamentalmente, especialmente o señor Vilariño, queixanse da instrumentalización política que podemos facer. Bueno, eu que digo é que se a vostedes lle pasara isto, se a mí me pasara iso, que nos a vostedes, aseguro-llo. Por lo tanto, que nós demos as nosas notas de prensa, que fagamos as nosas manifestacións, é o máis normal do mundo. Nós non fixemos ninguna algarada de decir, oye, pois vamos aquí a coller, porque podíamos facer, se quixéramos, eu agarrar e coller, home, como ben di o señor alcalde, todos temos amigos e enemigos. Eu coller a amigos, a algarrar ali na plaza da iglesia, diante do local de compromiso, e pedir a túa cabeza, houbérame sido fácil, porque podo chamar, de momento teño capacidade para chamar a 10, ou a 200 ou a 300 anos, e que veñan comigo ali facer barullo para que é unha cosa máis mediática. Pero eu con eso me fastidiaría que me fixeran a min, por eso non o fixemos a vostedes. Por eso non o fixemos a vostedes. Esa é a diferencia. Dase conta do que está a decir. Sí. Estou dicindo... Estou dicindo montar un circo todo. Estou dicindo... Digo, en termos políticos, non judiciais. Que un grupo político faga uso legítimo, que un grupo político faga uso legítimo dunha metedura de gamba que vai máis alá dunha metedura de pata do seu rival político, é un mínimo, eso pasa en todos os sitios, en todos os concellos, en todos os parlamentos, eso seguro yo. Eu só digo que vostedes en cuestión, como actuamos nós, porque ás veces medio xullace que actuamos dunha maneira responsable, e como actuarían vostedes, non o sei, porque non se dou caso, e ojalá non se dea, e ojalá non se dea. Por lo tanto, é o único que lles pido é sensatez. E como dicen vostedes, moitas veces que utilizan alturas e vexan que nós dixemos o que tiñamos que decir, actuamos, ou creo que actuamos de acordo cunha ética, e non montamos algaradas que puderan ir máis alá.
Un día que me topei co alcalde, falamos casualmente, e saleu a relucir, como non podía ser de outra maneira, este tema, inda que el me dixo un día que me retiraba o saúdo, despois non foi así, que saudoume. Como? Un día dixome vostede que retiraba o saúdo, porque cando foran das declaracións, depois saudoume, e falamos. Saudelle incluso diante do Sagrado Corazón. Sí. E falamos, e lle comentei do colexio, digo. Verdad, eu o que quero que quede claro é que en ningún momento nos fixemos unha denuncia política contra o alcalde. Que quede claro. E que quede claro tamén que a nosa intención é que vostede recoñeza que cometeu unha tropelía e que está mal, e que o recoñeza, é moi sano para a democracia. E mire, nós, dicíame vostede, se o uso dele non é en plan malo, podo facer uso da conversa. É que o movestes moito na prensa. Ben, vale, o que pudemos. Pero digo unha cousa, eu, que gracias a Dios, por suerte ou por desgracia, teño amigos, e enemigos tamén, pero teño amigos, eu que se o quixera mover utilizando os meus contactos, eso non se quedaba nin en Galicia. Vostede sabe que son íntimo amigo a moitos niveis. E vostede tamén sabe de quen... Sí, pero eu sabe vostede, mire, eu non teño ningún problema... Non nos andamos pedindo que ten máis amigos. Por eso, non, pero quero dicir que non fun, por decirlo, maligno. Non fun maligno porque vostede sabe que eu podía sacar en 20.000 sitios distintos por os contactos para facelo. Pero non me pareceu ético, e por eso non saquei. Vale? Non me pareceu ético. Mire, eu teño amistade con grandes persoeiros da televisión nacional, teño amistade con periódicos de tirada nacional. Mire, non me pareceu ético, e por eso non o saquei. Por lo tanto, que vostedes se queixen de que nós lle damos moita caña, pareceme injusto. Porque vostedes a nós darían moita máis. Eu non me queixo deso. Vostedes darían moita máis. Eso pareceme políticamente lexítimo. Eu refírome a outros episodios que me vou referir ahora co seu permiso cando remate. Vai falar Eva tamén, sí. Eva, o que che dixen, vale? Sí, eu solamente dúas frases. Unha é a Paco, que me fai moita gracia escoitalo agora, cando fai 3 semanas, máis ou menos, á porta deste Concello, lle dixen o doída que estaba por estas acusacións que eu sabía que eran falsas, e el mesmo me recomendou ir a denunciar. Agora sorprende que sea el que acompaña ao xudgado, e foi así. Sei que me dixo en ton persoal, e seguramente sin saber que iba a salir todo isto, senón non me houvese dito. Eva, xa non é a primeira vez, eu creo que os off the records hai que respetalo sempre. Faime caso. Nada, simplemente... Mira que non che respeto a ti off the records, que temos para escribir unha novela de amor timado de carallo. Mira, si... A ver, veña, anda. Nada, simplemente para facer un pequeno resume, eu creo que todos, ninguén o nega, aquí hai 3 partes, o sea, 3 líneas básicas, e unha é a persoal, que para min quedoume moi claro que eu contra vostede non tiña nada, pero vostede para facer o que fixo tiñame que ter rabia de nada. Eu contra vostede non teño nada. E a nivel político, obviamente, entendo que isto debe saberse, que debe haber as explicacións oportunas, creo que vos faríades o mesmo, e logo está a línea judicial que se verá en que remata. Moi ben. Pois eu quero rematar dicindo o seguinte. Bueno, primeiro agradecendo a todo o mundo o tono deste asunto espinoso, claro. Mire, bueno, xa fora do persoal, agora vou me dixir o Grupo Popular en termos políticos. Eu creo que saliron de caza maior con... Gustaríame que estivese o señor Crespo, pero bueno, vou continuar. Digo por unha cuestión de educación. Non me vou a dirixir personalmente, o sea que refiro ao grupo. Eu creo que saliron de caza maior con escopeta de balíns. Isto é o meu resumen deste tema. Digo, sei que hai pouco unha entrevista do señor Crespo no que decía que recoñeceu que durante moito tempo eran un lobby de poder. Eu notei nesta temporada son un lobby de poder, son xente que ten os seus anos. Igual que o señor Crespo ten grandes amistades en determinados círculos, eu tamén, dai moitos anos, e en esta temporada movíme durante moitas cousas. Sei que non dividido e o goberno mostrou a súa solidez en este tema. Somos un goberno unido que, aínda que, como me decía moi ben, os resto de grupos non lles gustou este episodio, igual que a min no momento da pode non me gustar outros episodios, pero que estamos unidos e estamos traballando fortemente polo cambio en la que imos seguir facendo, e que me dá a impresión
como dixo algún portavoz, que todo o traballo inxente que levamos facendo, vostedes quixeron políticamente legítimo desautorizar este mes, creo que non o conseguiron, pero insisto que é legítimo. Tamén vou a decir outras cousas bastante claras. A vostedes non lle gusta que lles chame vagos. Eu, mire, por exemplo, vou ser moi claro. De vostedes, aos que coñezo, os que trato, non os considero ningún vagos. Eu, por exemplo, o señor Crespo Iglesias, que dixo moitas veces en prensa que o considerei un moi bo alcalde, fun modestísima parte do seu equipo durante moito tempo, aínda que os últimos anos eu teño opinión ao respecto, se considero unha persona moi traballada. Isto non hai ninguna dúbida. Pero, como dixo o portavoz, é curioso que en un mes contei unha chea de notas de prensa a este respecto. A única que vin que non fora deste tema foi unha de Paz con respecto ás garderías. En un mes, solo falamos disto. E como dixo o señor Vilariño, chegaron a un pleno do Concello de Lalín sen unha sola moción. Sen unha soa moción. É evidente o que pretendían, xogo político, de acordo, lexítimo, pero que non fixeron ningún ben, ningún achega positiva en todo un mes aos intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Esta miña opinión, e creo que isto é importante que se reflicte. Mentres vostedes durante este mes estiveron en campaña, eu non estive en campaña, eu visitei 17 parroquias, por exemplo, estiven cos seus veciños, falando con uns, con outros, intentando mellorar a calidade de vida, os seus problemas. Ás veces é frustrante poder facer frente a todo o que piden os veciños, non é fácil, non? Pero estiven en 16, mentres vostedes só falaban deste tema. En termos políticos, insisto, non persoais. Non, estou rematando a comparecer. Sí, pero... No, señor Crespo, eu recoñezo... Señor Crespo, eu recoñezo que vostede en campaña electoral vai ás parroquias, é certo isto. E despois, vou rematar dicindo unha cosa. Isto todo que pasa non representa un tipo de política que a mí me gusta. A min gustame outro tipo de política, eu non estive en altura neste punto concreto, aínda que creo que a trayectoria de todo ano de traballo, a balanza está moi desequilibrada e para os lalinenses creo que tamén polo que percibo, incluído no Corpiño, que coa que estiven falando con moita xente e que tampouco había xente que lle parecía mal e outra que non lle daba importancia. Hai de todo na vida, evidentemente. Volvo a decir, os que están a favor de vostedes e o que non. E despois voume dirixir, non me estou dirixindo ao Grupo Popular en este caso, quede manifestamente claro co que estou dicindo. Que a Rafael Cuiña, o alcalde de Lalín neste momento, non o vai a doblegar ningún poder fáctico deste país. Eu marcharei para casa dentro de 3 anos, ou dentro de 8 como máximo se queren os veciños e veciñas de Lalín, pero a min non me vai a dar ningún poder fáctico deste país. Eu podo aparecer por un tema deste do Corpiño, dunha presunta calumnia, 4 días na portada de algún xornal, todo o que pasa con Fernando Díaz e todo eso sale un día unha esquiniña e non se volve a falar de todo eso. Non me estou dirixindo a vostedes, señor Crespo. E decirlles que eu non me doblego con ningún poder fáctico, que antes marcho para casa que tragar. E comín con xente moi importante deste país estes días. O señor Crespo sabe con quenes. E contáronme o que me contaron. E contáronme como se moveron. Tamén me dixeron que a TVG quería vir ao xulgado a cubrir as imaxes que tivo chamado para fora. Tamén algún cámara de televisión española estivo aquí, díxome que era unha vergonza que o mandasen para este tema aquí. E insisto, porque creo que algúns me están entendendo, que a mí me dobleguen, pero xenéticamente imposible que me dobleguen algúns poderes fácticos deste país. Porque antes volvo a miñas empresas, marcho a ganar o doble do cartos dos que estou ganando, é feliz. É feliz, e insisto que non me estou dirixindo aos señores do Partido Popular neste caso, creo que estou sendo bastante claro. Mentre sea o alcalde, aquí quen manda é o povo, ningún poder fáctico, ningún. De acordo? Moitas gracias. Seguinte punto, por favor. Bueno, punto, antes de robos e preguntas... Digo que non vai con ustedes. Por urgencia, sí. Por urgencia, hai 2 temas. Adiante, non? Cal vai primeiro? O primeiro tema o das licencias, non? O da? O da suspensión? Sí, suspensión. Señor Teniente Alcalde, por favor. Traemos a este pleno moción por urxencia do Grupo de Goberno unha cuestión urbanística de especial interese e de gran importancia, porque unha moción relativa á suspensión de licencias urbanísticas no solo rústico común de desenvolvemento no Vicente Pesón de Lalín. Con motivo da aprobación da nova solo de Galicia, este tipo de solo
solo clasificado como solo rústico común de desenvolvemento deixa de existir, é dicir, é unha clasificación de solo que desaparece. E todos os solos que estaban baixo esta clasificación pasan a ser solos rústicos. De acordo co noso PESOM, temos varias cosas de gran tamaño arredor do casco urbano de Lalín que estaban clasificadas como rústico común de desenvolvemento. E entonces, ao pasar a ser rústico, desde logo que vai cercenar a posibilidade de crecemento de Lalín e, sobre todo, vai afectar a moitos veciños que non van poder facer aquelo que tiñan estimado que poderían facer neses terrenos. Presentamos esta moción con o objetivo de salvagardar o desenvolvemento urbanístico de Lalín, o interese dos veciños e veciñas de Lalín, pero tamén, por que non dicilo, o interese particular de os veciños que teñen acordos co Concello de Lalín de levarse a cabo a clasificación definitiva como solo rústico, pois verían moi agraviadas non só os seus intereses, sino tamén incluso os seus modos de vida. A nova Lei do Solo de Galicia deixou a clasificación do solo en 4 categorías: urbano, núcleo rural, urbanizable e rústico. Entonces, eses solos pasarían a ser rústicos. Ese solo rústico, realmente a día de hoxe, ten os usos bastante delimitados, é dicir, poderíase facer instalacións agrícolas, agropecuarias, derivadas da instalación de estradas, pero, dende logo, non se podría facer unha urbanización, ni se podrían facer vivendas residenciais. No plano que acompañamos a moción, veredes estas bolsas de solo que están marcadas en azul, o señor Crespo ten isto, supoño que os señores da prensa tamén o teñen, todos os solos rústicos de común desenvolvemento que tiñamos en Lalín. Todas zonas realmente moi ligadas ao casco urbano que ainda están sen desenvolver, e que se todo continuara sendo, se pasara todo a ser solo rústico, non se poderían chegar a desenvolver. E ademais, se alguén, por exemplo, pedira unha licencia para unha actividade que a veces teñen que ter unhas distancias aconselladas, por exemplo, actividades ligadas, por exemplo, a unha estrada, é dicir, por exemplo, imaginados que na Ronda na zona que vai desde Carragoso hasta a zona de Villanova, hasta a Ronda de Villanova, alguén dixera, pois vou montar aquí unha gasolinera, non? Podería montar unha gasolinera, pero que pasa? Que todos os veciños de arredor dos outros solos rústicos verías afectados e non poderían montar nada. De tal xeito que esa zona de Lalín ia condenada a ter unha gasolinera e nada do redor. Entón, por que suspender esta licencia? Para evitar este tipo de posibilidades e facer unha modificación do plan, valorar esas bolsas de solo, que partes quedan urbanizables, que partes quedan rústicas, que partes quedan como sistemas xerais. Creemos que é moi importante porque, ademais, este Concello ten moitos convenios urbanísticos asinados nalgúnas bolsas de solo, é dicir, apropiáronse para determinados viais algúns deses terreos, deronse aproveitamento noutros, pero noutro caso era cando se desenvolva ese solo. Por lo tanto, veríamos tamén como poñeríamos en perigo o Concello de Lalín. Esta suspensión urbanística ten que ver, bueno, disposto no informe urbanístico, é dicir, ven co preceptivo informe urbanístico, ven co informe do secretario, ven co informe do xefe de urbanismo. Quero dicir tamén que ven cun traballo previo de meses. Tuvémoslo que traemos esta urxencia, evidentemente, porque estas cousas hai que facela con sisilo. Eu non lle dixen nada ao voceiro popular ata onte, vale? E expliquei os motivos por qué, porque, evidentemente, tamén é meter en risco persoas, canto máis xente saiba isto, que se vai suspender unha licencia, poderían aparecer solicitudes de que non nos gustarían a ningún. Entonces, para evitar, levouse con certo sigilo, pero digo, o traballo iniciouse vai bastante, co asesor urbanístico, co asesor legal, co secretario, cos persoas responsables do urbanismo, e, dende logo, non é o Concello de Lalín que a AVE fai isto, senón que fixemos un traballo tamén coa Consellería de Política Territorial e coa Xefatura Provincial de Urbanismo para ir da man, logo porque había un problema que se nos poñía na balanza, é dicir, que si eran demasiado excesivos e demasiado ambiciosos a hora de suspender as licencias en determinados solos, a ver si a autoridade urbanística
iba a pensar que non era só unha simple modificación do plan, sino que se trataba dunha revisión. Por lo tanto, fomos valorar con eles si entraba isto como modificación. Pero están os... Escoita, Pepe, escoita. Pero teño que expoñer suspendo as licencias de un cosa moi grande. Nas áreas esas. Pepe, lembra que estamos dentro dun mediático. No, e aparte que, oiches, os veciños queren saber suspende, é dicir, porque cando no periódico se haga suspensión de licencias, eu sei que van vir correndo aquí moitos, suspendeches as licencias, non van ler a segunda parte, ou hai xente que non vai ler a segunda parte, é dicir, as licencias do solo rústico como desenvolvemento que pasaron a ser solo rústico, porque moita xente non o sabe, por eso tamén estamos informando en determinados aspectos de isto. Evidentemente, sí que se van poder seguir facendo, vale? É dicir, digamos que non é todo solo rústico que había no principio de Pesón, solo é o que non está desenvolto a día de hoxe. Por exemplo, o agro de la Linda é solo rústico como un desenvolvemento. Hoxe en día, eso está urbanizado, esa bolsa xa non entra. E logo hai determinados aspectos que non son de aplicación de suspensión. É dicir, a xente poderá seguir facendo peches, poderá seguir talando árboles, poderá facer demolicións, poderá facer parcelacións e segregacións. Isto que quede claro, porque moita xente preocupalle moito cando ten un asunto de herencias se segregar ou non. Por lo tanto, creemos que de vital importancia, logo dicir que, bueno, isto sigue unha modificación do PESON, que hai que facelo antes dun ano. Vale, dicir que temos tamén que facer os deberes nun tempo importante e que desde urbanismo pois delimiten en que situación van quedar esas bolsas de solo, xa digo, sempre pensando no interés xeral do Concello de Lalín, cidadáns que viven no Concello de Lalín ou que son propietarios do Concello de Lalín. Non sempre son os que viven, non tamén os que son propietarios. Por lo tanto, espero que se aprobe isto por unanimidade porque é de vital importancia para este Concello. Ahora sí. Ben, cando cousa destas que hai que modificar, obviamente é impepinable, e efectivamente a mí parece máis razonable que se traiga con sigilo, porque se non se sentará algún fillo que se sai, ao final o que fan é facerlle un fillo de Concello, porque presentanche un proxecto que saben que vai ser, o tes que indemnizar o proxecto, daños e perxuicios, e logo ainda se van ao xulgado, ainda se ceman con nosco máis, por lo tanto parece máis razonable. Eu a documentación nunha link nun link completo, por lo tanto, nós estamos de acordo, vámonos a abster, porque non o limos, pero estamos de acordo que iso é o que hai que facer cada vez que se pretende modificar o plan nun caso como este, xa máis neste caso é razonable que se haga, por lo tanto, estamos de acordo, pero vámonos a por non vin de debullalo. En todo caso, non teño ninguna dúbida, como vostede di, é que nas zonas donde son do que era antes suelo urbanizable, o que agora, que antes era rústico, logo pasou a ser suelo urbanizable e agora por fin quedaría en rústico común se non se remedia con modificación do plan, non? A vixencia ten un ano prorrogable por outro? Nós temos que facer esa modificación nun ano. Sí, bueno, pero a suspensión de licencias é un ano máximo outro... Un ano máximo con outro prorrogable. Sí. Desde que se aproba moi puntual, eh? Non, xa. Ben. Sí. Nos abstémonos, pero xa dicimos que estamos de acordo. Nos abstémonos, dicimos que estamos de acordo. Da proposta. Non, delegou en min. Pois, nada, eu simplemente pedir perdón polo metelo isto de urxencia e facilitarlo a José Antonio, bueno, no mesmo instante de entrada do pleno, pero dicirche que eu tamén tuve a miña cosa nese momento, non houbo... Foi, de feito, Tomás anduvo requerindo as firmas para que isto viñera na reunión previa que tuvemos. O motivo de que veña por urxencia, onte Marta estuvo xa traballando este tema,
é que, dado o importe que ten, que son 45.958,28 euros, o IBE incluído, ten que ir a concurso. E agora topámonos con un problema que son que todas as subvencións teñen que estar justificadas a día 30 de setembro. Entonces, para sacar non poderíamos esperar a facer a modificación, porque hai un prazo de contestación de aceptación ou de rexeitar esta aportación moi breve. Entón, por outro lado, non daría tempo a facer os trámites para poder levála a cabo. Como vos digo, este suplemento de crédito se beneficiar da subvención concedida polo Instituto Enerxético de Galicia para dotar dun sistema de calefacción biomasa o Centro Social de Moimenta. Consideramos este proxecto que levou íntegramente Tomás, aínda que agora prefireu que, como era un suplemento de crédito, que a parte técnica explicara eu. O Auditorio de Moimenta foi utilizado tanto pola banda como pola Escola da Banda de Moimenta, por iso vai redundar no beneficio de moitos veciños. Tamén funciona como local social, ali fanse cursos das mulleres rurais, sirve para reunións municipais, para todo tipo de actos de calquera outro local social. Tamén decir que a momento actual están utilizando radiadores eléctricos, co cual o consumo enerxético é elevadísimo. Entón, aínda que vos poida o custo económico desta caldeira de 45.000, 46.000 euros casi, hai que minoralo nese elevado custe eléctrico que temos nese auditorio municipal. Ben, eu antes de nada quería unha cuestión de organización. É dicir, eu vexo a proposta anterior como esta, veñen como mocións do grupo de goberno. Eu pareceme lógico que viñera como proposta, o sea, por exemplo, o concelleiro de urbanismo, o lógico é que fixera unha proposta de suspensión en vez de moción. O lógico houbera, ti eres un órgano, en vez de lógico, a proposta do concelleiro de urbanismo é unha proposta, un concejal é unha proposta. Se queredes vestir como é igual, pero o lógico é unha proposta porque é unha... O regulamento fala de mocións por urxencia. Pero a proposta non pode ser por urxencia logo. Aquí o regulamento solamente fala de mocións por urxencia. Home, non sei, pero... A ver, non... Entón, eu con respecto a esta moción, o sea, lógicamente, acoller unha subvención do INEC que saca esas cousas, esas subvencións para biomasa ben interesantes, das que nós nos aproveitamos tamén moito, pareceme ben, pero eu faría a suxerencia por si non o saben ou non se dan conta ou queren estimar oportuno. Na Viga Bella, no edificio, cando vostedes chegaron, puxeron unha estufa de peles que nunca debeu ser posta, probablemente bota culpa a vostedes, senón aos técnicos que os aconsellaron. No garito aquel non collía a estufa de peles, era imposible porque non cumplía técnicamente, aquilo era un tema claramente anormal do punto de vista da industria, que seguro que non cumplía ninguna normativa, e iso puxose aí 7-8 meses, está nova prácticamente, e era unha con capacidade, porque quentaba toda a biblioteca bella. Entón, probablemente quentar o auditorio de Moimenta, moi ben, o auditorio de Moimenta efectivamente fai falta, pero tede ali morta de risa, unha vez que deixaste o alquiler, debíades recuperala porque é unha estufa de peles. Perdón? Aquela non é o Concello? Aquela foi prestada porque quedaban poucos meses de... Logo xa nada, se era prestada non lla podemos coller. Podemos ya coller prestada. Vale, logo non vale. Eu pensei que, como ven que poñenos unha estufa de peles, pensei que era propiedade do Concello. Ben, pois estamos de acordo ca moción. Votamos a ausencia, votos a favor da ausencia, votos a favor da moción. Creo que só nos quedan dous preguntas. Adiante. Sí. Ben, eu recordo ao señor alcalde, obviamente, non estuve moi activo, porque foi campaña electoral. Tamén é certo que se nós temos estrategia política é perfectamente legítimo e non queremos meter outras mocións. Non pasa nada, reconocelo, decir, que é verdad, non hai ningún problema. Pero digolle que pasaron esos dous factores. Primeiro, que a nós interesanos, digamos, darlle máis contido á súa comparecencia que a mocións que podíamos presentarnos, punto primeiro, perfectamente legítimo, e punto segundo, eu...
Non, pero é que eu penso, pero é que non hai nada de malo con iso, porque é verdad, cal é o problema? É que é como se houbera que pedir perdón. Non, eu non pido perdón. Con este tema o único que me gustou foi o encabezamento de todo o que está dicindo é a estrategia política. A partir estrategia política non, pero non saque de contexto, non saque de contexto que estropea, que o estropea, porque eu digolle que fomos moi comedidos con vostede. Somos moi comedidos con vostede, asegurollo, pero vostede tamén teño que decir que humildouse, cousa inhabitual en vostede. Na comparecencia humildouse, cousa inhabitual en vostede. E vostede, inda que coñeza, veñenlle moi ben esta escura de humildade, veñenos todos, pero tamén, a vostede máis que a ninguén. Dicía que eu tamén non fixemos as mocións porque tamén, efectivamente, mire, eu estuve de campaña que non foi moi intensa, como era candidato. Que parte de robos? Ese é o robo que lle fago, por favor, que nos respete as nosas formas de facer as cousas. Eu queríalle facer dúas preguntas. Unha vai dirixida a conselleira dona Lara. O traslado da biblioteca... Non está? Bueno, pois vou fazer a outra, entonces, mente non ven Lara. Pero as preguntas a que... Bueno, non hai problema ningún. Transmitaño. A ver, o traslado da biblioteca para facerse... Da arriba para baixo, para facerse sin móveis, como está agora, porque non a fixeron antes, pregunto a Lara, porque para facer o que fixeron agora, poñendo os libros de fruta, que e se eu caña nesa, saben vostedes que por razóns obvias, porque ten que ver a miña familia con eso, polo tanto non quero con outro, pero Dios me libre nos hubiéramos feito ese traslado esperpéntico que fixo a Concelleira de Cultura, porque foi un traslado esperpéntico. Desde que iba a coller libros xente que non nada que ver co Concello, nada, porque eu pareceme moi ben. Eu teño un grupo do PP grandísimo, pero se hai que facer un traslado do Concello, de algún Concello, se eu chego a levar a membro do PP que non teño nada que ver con a corporación para coller os libros... Pensei que iba a decir que non llevai ninguén. Non, a ver, a Concelleira eu creo que fixo moi correctamente, e se a xente voluntaria axudando a trasladar, non pasa nada, hombre. A ver, eu só digo que as cousas... A ver, as formas tamén hai que agardalas, vale? Vale. A mí pareceme moi... E traslade a pregunta... De feito, tuvo que pagar multa de tráfico, que aparcou 5 minutos mal, e alguén a denunciou. Señor Teniente Alcalde, non saque os trapos... A policía local puxo unha... non sei, que denuncia. O traslado da biblioteca, ahora vindo Lara. É un Lara, que nos expliques o traslado da biblioteca. Digo que o traslado da biblioteca foi infumable. Porque se nós facemos eso, Dios nos collera confesados. Se nós facemos o traslado que fixeron vostedes, que Dios nos collera confesados. Os libros ainda están hoxe en caixas de fruta. Os libros, é dicir, eu podo entender, mire, eu cando tardaron tanto en trasladar, dixen, bueno, oi, esperan que compraron, cando tiñan aquilo amueblado perfectamente, poñen un libro, fan o traslado así e tal. Pero para facelo así, puderon un ano antes, porque a biblioteca, 2 meses despois, houberan aforrado o salario, porque depois na prensa, é que aforramos os do aluguer. Home, sí, aforramos cato do aluguer, para facer o que fixeron, pudernos aforrar 7 meses máis. Por lo tanto, de aforro... Señor Crespo, está facendo vostede unha das preguntas máis largas da historia. Eu pregunto se lles parece normal como se fixo o traslado e polo menos, hasta que cheguen os móveis novos, que polo menos que utilicen os vellos, ou seja, para quitar os libros de caixas de fruta e ali que dá unha sensación. Eu pregúntome eso, que pasaría se o fixéramos nós. A segunda pregunta, esta pregunta va para... Vostedes son conscientes de que a casa da xardinería que contrataron está o facendo, eu creo que sin axustarse para nada ao pliego de que firmaron, están facendo rematadamente mal. A mí é igual, pero eu vexo que están facendo con xardís. Onte parei non porque me chamaba a atención. Onte houve un problema de retrasos tal, nós no seu día tuvemos, houve un problema de retraso, a erva medra mar da conta, pero estes segan a erva, deixan ali o pulpizo todo e non nos retiran, co cal vai pudre o campo. É dicir, eu que teñen que dar vostede caña á empresa que colleu o contrato
moi ben para coller os contratos, pero depois pasa sempre o mesmo. É dicir, o contrato de balde é caro. E ao final, esa empresa, agora mesmo o que está facendo, non ten pés nin cabeza. Tamén lle pregunto eu á concejala de Ambiente, se nós tuviéramos os xardís como os temos agora mesmo, que en de piar contra nós e dicindo que isto e aquelo máis. A empresa, eu pídolle que lle fagan respetar o que firmou, porque non o está respetando, porque o mushing ese que se chama, o mushing que se chama mushing, que é bushing, que é cortar o césped piquirichiño e que o como ao sol, e iso incluso vale para regenerar, aunque despois hai que escarificar, ese mushing é permitido con erva de 4 ou 5 centímetros. Con erva que echará pola barriga, non é posible facer que eu facer. Agradecemos moito forra un montón conhecementos de botánica, agradecemos. Obviamente, hai un montón de casos, pero para iso presentaron. Valle contestar a concelleira, se parece ben. Con respecto a como empezou a empresa, ten toda a razón. De feito, se lle abriron varias notas, porque eles teñen medio de prórroga para acondicionar os xardíns e telos en condicións. A forma que estaban facendo, estamos de acordo, se lle notificou, os materiales que tiñan tampouco estamos de acordo con eles, porque creemos que, primeiro, como estaban moi altas, eles cando entraron se lle comunicou que a erva estaba alta e tuveron que ver a vela e tiñan que segala e despois sí, agora, tal como en muchos sitios se pode hacer, pero antes non, teñen que recollela. Xa lle digo, se lle está notificando porque como siga como están agora, pois sí que se lle abre expediente. Nos creemos que teñen un pliego que teñen que cumplir, sí ou sí, e se lle vai facer seguimento. Xa se lle está facendo. Concelleira, eu só unha suxerencia. Como nós tivemos un parecido, cando colleu eu que tamén houve casos porque houve que presentar nova documentación, eu só lle digo unha cousa. Eu estes días por aí traballando, están os 2 obreros que tiña auto. Mire, eu cando chegou aquí, desembarcaron 15 obreros. E durante un mes hasta que puxeron todo un patenado e pois quedou xa quedaron funcionando. Voulle decir que, como dixo moi ben a concelleira, creemos que ten razón. Xa reaccionamos a este respecto, pero que ten vostede razón. Eu personalmente, que teño certa obsesión porque os parques estén impecables e tal, especialmente molesto, e a concelleira tamén, porque... A min xa me conoce o de exigencia que teño hacia os xardíns e o que está aquí non é normal. Entón, xa se lle comunicou varias veces aos xerentes da empresa, a matriz principal, como o encargado aquí. Ten que poñer máis iso. Se non me bate a concelleira, decir que nós estamos dispostos incluso a revocar o contrato chegado un momento, se non están á altura, que teñan claro. Temos que dar o tempo que de prórroga, pero xa se lle comunicou que nesta actitud a cuestión non sigue. Vamos, que ten vostede razón, por non está mal. Unha vez. Veña. Por unha vez. Admítame a broma. Non teño máis preguntas. Pois nada máis, non, señor secretario. Bueno, ten Maripaz unha, dice. Maripaz, adiante. Pregunta, rogo. En relación ao programa de Depotermal, que nos consta que sí, que se tomou o acordo de adhesión ao programa, pero, sin embargo, o plazo que está agora xa a rematar, creo que 10 días, e varias persoas nos comentaron que se achegaban alguén para informar ou tramitar, pero que non poden cruzar as correspondentes solicitudes. Iso foi o que nos transmitiron algunhas persoas maiores que habitualmente o viñan facendo. Entón, bueno, vale, pois... Bueno, foron algo... Vale, venga, gracias. Bueno, moitas gracias. Boas tardes, xa non sei.